Durante séculos, o camiño acompañou os peregrinos, nos seus retos, nas súas ledicias e dificultades. O Xacobeo estivo presente iluminando a súa travesía cara a Compostela. Igual que fai con nós, sentimos Galicia. Cada día é unha etapa do camiño, cada día é un reto por completar, cada día arrópanos para conseguilo. Cada día o Xacobeo está con nós. Cada día o Xacobeo está con nós. When we were young, the higher places made us strong together. Every day, we told each other to be friends forever. Mistakes and troubles didn't bring us down. Whoa, whoa, whoa. Friends and lovers just fooling around. Whoa, whoa, whoa. When we were young, the higher places made us strong together. Every day, we told each other to be friends forever. Mistakes and troubles didn't bring us down. Whoa, whoa, whoa. Friends and lovers just fooling around. Whoa, whoa, whoa. Un cambio é mirar con outros ollos, é deixarse ir, para poder voltar. É recordar cada segundo, é guardar cada recordo. Un cambio é buscar novos puntos de vista, é compartilos. É olvidarse do tempo, disfrutar do momento, e respirar a pureza. Un cambio é poder perderse, pero tamén ataparse. É coñecer as cores do outono e do inverno. É seguir os pasos da historia e dunha orixe. Un cambio é buscar a felicidade, celebrar cada instante e sentirse libre. Un cambio é a brisa do mar, capturar a beleza dunha paisaxe e sentir que estamos máis vivos que nunca. Precisas un cambio? Se che digo que camiñar ata a fin do mundo só é o principio, que o mellor é quedar o último, que nunca o derás visto todo, que aquí, cando somos felices, gritamos, que nesta costa, aínda que chegues morto,
revives. Que o das redes e o de navegar non nos estresa nada de nada. Que para ver ben, apagamos a luz. Que mesmo baixo terra podes atopar tesouros. Que somos moi orixinais. Pero encántanos repetir. Eu de ti daríalle unha volta. Porque estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar. Senta ben. Galicia. Boa tarde, benvidos, benvidas a esta 37 edición da Copa Galicia dende o Pazo Provincial dos Deportes de Lugo na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto desta 37 edición da Copa Galicia organizada pola Asociación Juvenil Sagrado Corazón de Lugo e pola Federación Galega Baloncesto que lles fala. Saúdos, boa tarde de Millán Gómez cos comentarios hoxe de Edgar Paz. Hola Edgar, boa tarde. Boa tarde, Millán. Que esperas desta primeira semifinal que comezará xa nos minutiños a partir das 6 da tarde, 9 minutiños e segundos? Creo que vai ser un partido interesante, un claro candidato a ascenso como Leima Básquet Coruña na Lebouro, contra un xa clásico, podemos falar da Liga ACB como a Monbus Obradoiro, incorporando novos xogadores ambos os dous conxuntos, tamén con algunha baixa. No caso do equipo santiagués, por exemplo, todavía non estará Howard, que ainda finalizou recentemente a súa participación no Mundial con Puerto Rico, e no Leima Básquet Coruña tamén faltará Beka Burnadache. Deste Básquet Coruña que mantén 7 xogadores con respecto á tempada pasada, digamos, dentro das fichaxes, dentro das renovacións, con que te quedas ti, Edgar, que ademais é un comentarista ti habitual da segunda canle da televisión de Galicia, especialmente da Lebouro, e tamén en Radio Lugo da cadena SER coa CB, no seu momento coa Lebouro. Bueno, realmente o que ten moito mérito é conseguir a continuidade de 7 nomes da temporada pasada, despois dun ano exitoso, terceiros na Liga regular con un 23-11 de récord, igualando a mellor clasificación histórica do club. E a partir de aí, bueno, creo que a presencia de Aleix Font, de Diagne, de Lumbix pode ser moi importante para eles de cara a ter un mellor comezo, algo que falaba Diego Epifanio en entrevistas recentes en medios da Coruña, pero sobre todo creo que tamén hai que valorar moito o nivel das incorporacións. Estamos falando do retorno de Goran Kuskic a Lebouro, un xogador que conoce perfectamente Diego Epifanio de telo nas súas mans en Burgos, a máis un xogador que é unha peza que o ano pasado creo que eles non puideron acceder a ese tipo de interior que teña lectura, que teña capacidade de pase, algo que no esquema de Diego Epifanio pois é fundamental prácticamente na súa historia e trayectoria como adestrador. E bueno, creo que un plantel que o obxectivo está moi claro, é ascender, independentemente que sexa como a primeiro, que estamos moi lonxe desa situación, sobre todo nunha Lebouro que vai ser moi competida como na Final Four. Temos nas imaxes hai un segundinhos eses saúdos entre Moncho Fernández e Diego Epifanio que conversan. Moncho Fernández que vai cumplir a súa
vou facer as contas, dende 2010 que chega, o ascenso en 2011, e agora a súa 14ª tempada consecutiva como primeiro estador do Obradoiro, el que é compostelán, que é santiagués, 13 tempadas consecutivas na CB, e Diego Epifanio, que conseguiu 2 ascensos, tanto con Burgos en 2017 e con Breogán en 2021, e 2 tempadas en Burgos na CB, conseguindo 2 permanencias consecutivas. Escoitamos a presentación dos xogadores co speaker, co voceiro, que, como sempre, é Jacobo Gómez. Presentamos a plantilla da Base Coruña como el número 3 para Peña, o 7 Ikus Jakovic, o 2 número 9 para Carrillo, o 9 Ule Lundwich, o 10 para Diagne, o 20 o 12, perdón, o 22 para Alex Fond, o 23 para Barrueta, o 24 para Goran Huskic, o 2 número 30 para Alex Hernández, o 32 son o 33 para Pablo Hernández y o 57 Alejandro Galán. Veo Base Coruña, que dice Diego Epifanio. A primeira presentación a de Básquet Coruña, con Diego Epifanio, que volve por primeira vez por certo a Lugo despois de máis de 2 anos tras o ascenso en Granada, co Breogán, 2021. Turno para presentación do Obradoiro. Presentados ambos los dous equipos, tamén o Obradoiro, que xogará por 14ª tempada consecutiva na CB, 15 das últimas 16, 2009, 2010, 2011, ata 2023, cando menos, oxalá a vindeira tempada tamén acaden a permanencia tanto Montuso Obradoiro como Río Breogán. O Obradoiro, como falábamos antes con Edgar, dirixido unha tempada máis por Moncho Fernández, tamén axudado por Gonzalo Rodríguez Palmeiro, por Víctor Pérez, que ademais Víctor ven Edgar de ser campeón do mundo sub-20 sub-19 coa selección española, gañando a Francia, e ademais cunha xeración fantástica de xogadores que tivo varias baixas, e aí Víctor tamén aportando ese grao de area grande para un novo éxito das seleccións españolas de formación. Sí, xa a segunda medalla de éxito consecutivo en 2 veráns coas seleccións de formación da Federación Española de Baloncesto. Bueno, creo que xa leva bastantes anos traballando nese entorno, un éxito importantísimo, e tamén para traballar cos novos xogadores que agora mesmo busca sacar Montuso Obradoiro da súa canteira, como pode ser Taboada ou este ano incluso Sergio Guet, fichado xa no verán pasado, que alternará, e ademais coa posible presenza na Basketball Champions League. Lembremos que teñen que xogar o día 26 o partido inicial desa fase previa, que xogarán en Turquía. O seu rival será o Mornavar montenegrino, compite na Liga Adriática. Bueno, buscar
ampliar un chisquiño máis a rotación ante unha temporada que pode ser máis longa e o galla para eles e para todo o básquet galego así sexa, porque sería fantástico ter dous equipos competindo na máxima competición europea, valga a redundancia, que organiza neste caso a FIBA, non a Euroleague, lóxicamente. No Obradoiro a marcha de Jordan Howard, escolta, dous escoltas da rotación, dous escoltas puros da rotación de Obradoiro, xunto a Rigoberto Mendoza, os dous competiron no Mundial. O caso de Jordan Howard, que chegou aínda onte a Santiago de Compostela despois de promediar máis de 10 puntos por partido nos 5 partidos disputados do Mundial. No Básquet Coruña, dúas baixas salientables: Beka Burjanache, que non vai xogar hoxe, tampouco xogou ningún dos dous partidos anteriores. Lembrar que o Básquet Coruña gañou 8-2, 7-8 a Vitoria Guimaraes en Riazor, perdeu outro día en Oviedo, Marzán, contra Oviedo, Marzán, no pabillón de Foz, 8-3, 9-1. E Obradoiro, os tres amigables que xogou polo de agora, perdeu os tres, os dous non Cestarrías, Unicaja e Breogán, e outro día no primeiro torneo Cidade de Vigo contra Valencia Básquet. Ten as baixas Básquet Coruña hoxe de Beka Burjanache, que volve a Básquet Coruña despois de varias tempadas, e tamén a de Sebastián Aris, o base dinamarqués de Básquet Coruña. Siguen os dous outros bases da rotación 22-23 de Básquet Coruña, como é o caso de Imus Jakovic, o letón, e o murciano Alex Hernández. Unha magua, Edgar, porque tiñamos ganas de ver a unha das fichaxes, a Sebastián Arias. Sí, Aris. O feito de as pretemporadas sempre suele ser pouco a pouco integrar as novas fichaxes, o ritmo de competición, probablemente non sobrepasar certa minutaxe nin carga de traballo, e o feito de que existan competicións no verán como este recente mundial, pois tamén está a obrigar a esa incorporación tardía de moitos homes. O Obradoiro, de feito, vai ter dende fai pouco tempo a Mendoza xa no día a día do equipo. Falta Howard, que está chamado a ser tamén un home importante nun Mombus Obradoiro que, según foron transcurrindo os anos na Liga CB, pese a seguir co mesmo corpo técnico, pois foi evolucionando no seu xogo, deixando un pouco ao marxe aquele equipo que se baseaba sobre todo nas salidas para tiradores bloqueadas, a ser un equipo que construí moito máis a partir dun contra un, do 2 contra 2, e de feito este verán, pese a cambiar o mando na dirección deportiva do club, pois teñen dous xogadores dese perfil como son Washington e o propio Howard. Sí, porque esta tempada coa dirección deportiva de Eduardo Pascual sí que se mantén Moncho Fernández. Ademais xa dixo Moncho, Edgar, nalgúna entrevista, por exemplo, na Voz de Galicia, que va a intentar xogar a máis posesións, xogar máis rápido, xogar cun ritmo máis alto que o que viñan acostumando nestas últimas tempadas. Sí, creo que para darlle un pouco de continuidade xa o do ano previo, coa presenza de Cassius Robertson e Philip Scrap, deses xogadores que poden ter o rol de manexador primario e manexador secundario. Por tirar un pouco de números que traigo aquí anotados, ao final Mombus Obradoiro o ano pasado foi o terceiro equipo no uso, no gasto de posesións nos manexadores de bloqueo directo en toda a Liga CB, algo probablemente impensable se remontamos 10, 8 anos atrás. Aquel equipo baseado moito máis nos tiradores puros ou nos tiradores de saída de bloqueo. Vimos ver ese saque inicial, ese balón ao aire entre Goran Huskic, unha das novidades do Básquet Coruña, e no caso de Obradoiro, Artem Pustovoy, ainda que en ucraíno, que saibas que é Pustoví, pero lóxicamente máis coñecido mediáticamente por Pustovoy. Gaña precisamente Pustovoy este primeiro balón, o balón para Álvaro Muñoz, o capitán, quinta tempada do abulense no Mombus Obradoiro. Subindo o balón, Eric Washington, unha das fichaxes do Obradoiro, balón para Tres Tinkel, que lanza de tres, anota Tres Tinkel nunha das súas especialidades, Edgar. Sí, un xogador para alternar posicións de 4 e de 3, abrir moito campo, aproveitando ese bloqueo semiceo, ese flair de Pustoví, totalmente aberto, con moito tempo para lanzar. Ten que estar un poquinho máis agresivo Galán pasando esa situación de indirecto. A mí parece máis un 3 que un 4, no caso de Tres Tinkel aínda. Aí vai Alex Galán, que lanza e anota o ala pivote de Básquet Coruña, o internacional sub-20 no seu momento coa selección española. 3-2 no marcador, gaño Obradoiro exercendo de local. Balón de Eric Washington, e aí falta en ataque. Sí, do propio Pustoví repetían o sistema, esa situación de comezar cos dous pivos arriba, que normalmente se chama horns. Colle polo lado do 5 ese bloqueo, Eric Washington inicial, para despois buscar ese flair, ese semicego, pero nesta ocasión os colexiados interpretaron que o ucraíno estaba a moverse e castigaron coa falta de ataque. Subindo balón Ingus Jakovic, o letón, balón para Goran Huskic, o ex de San Pablo Burgos, balón de Ole Lundqvist, que aí está o combo, o sueco retrasando cara, Goran Huskic, que finta o tiro, vai finalmente cara adentro, lanza, rebote de Obradoiro,
Rebote de Álvaro Muñoz, que pode xercer esas posicións de 3 e de 4 nesta pretempada xogando de 3 e comezando hoxe tamén como 3, buscando unha liña de pase con Eric Washington. Momentos de perigo para Obradoiro pola defensa de Básquet Coruña. E vai Álvaro Muñoz para Pustoboi, falla, toca o balón, prolonga Álvaro Muñoz, será nova posesión a prol do Obradoiro. Aí vai Eric Washington de 3, lanza, e hai falta de Lumbis, que tentou aí puntear, tentou taponar ese lanzamento de Eric Washington. Sí, actividade nos homes de Momus Obradoiro no rebote ofensivo, cargando con 3 xogadores esa posibilidade de segunda oportunidade na posición ofensiva, e despois buscando esa situación de bloqueo directo tras rebote. Chega tarde, pasa un poquinho con problemas por riba ese bloqueo Lumbis, contacta con Eric Washington, que irá a liña de tiros libres. Un Eric Washington dos xogadores máis destacados o ano pasado na Bundesliga alemana, que ocupa plaza de xogador comunitario por ter pasaporte de Malta. Falamos dun home que promediou ano pasado 19 puntos e 7 asistencias por partido. Que é unha barbaridade. Anotou os dous primeiros tiros libres, aí vai dende o 4-60, 4 botes, xiro de balón e lanza Eric Washington, e anota tamén 6-2, 4 arriba Obradoiro. Un Eric Washington que ademais é un xogador bastante vertical, que penetra e asume bastante ben os contactos a hora de finalizar. Sí, de feito, creo que por riba do 70% as posesións que rematou ano pasado en Alemanha chegaron de situacións de 1 contra 1 ou de 2 contra 2, cómodo atacando o aro, máis que tirando de 3 puntos, pero con esa falta pois logrou ir á liña. E aí o lanzamento Junior Barrueta que falla, rebote ofensivo Básquet Coruña, lanzou Ingus Jakovic, se falla, tamén hai a transición rápida de Obradoiro, balón de Eric Washington cara 3 Tinkel que falla, toca balón Goran Huskic, será saque de fondo a prol de Obradoiro. Ritmo alto, transición rápida agora de Obradoiro, porque 3 Tinkel, pois o que comentaba, que me parece máis un 3 con 4, ten esa capacidade para correr a pista. Sí, ademais é un xogador que lle pode dar esa versatilidade, non tanto a comparativa como a de Mike Down posicionalmente, porque Down sí que era un home que pode ir un chisquiño máis a poste baixo, pero mellor nesa idea que tiveron naquela temporada Moncho Fernández e os seus axudantes de que poda ir ao 3 nalgún intre, aínda que creo que como posición primaria neste equipo vai actuar de 4 aberto. E agora, a tripla agora de Eric Washington, que sen ser un especialista ten máis ou menos unha porcentaxe na Bundesliga de 1/3 dos tiros anotados dende 6,75. Sí, con espazo ou chegando con bo ritmo nesas situacións de bloqueo directo pode facer dano, son 6 puntos para el xa. 7 arriba Obradoiro, 9-2, aí vai Junior Barrueta na penetración, hai falta en defensa de Obradoiro. E de Pustoví, creo que a segunda nese rizo de Barrueta tras a salida de indirectos, na axuda do ucraíno, buscando protección de aro, buscando ese tapón, contacta co cubano e comete falta, e aparecerá a primeira rotación na posición de 5 Blasevic, que veremos tamén durante o ano como xestiona isto Momus Obradoiro, porque ten 3 5 puros. Sí, Rubén Guerrero, Marek Blasevic desaparece do roster pois esa posición de 4,5, 4,75 que en algunha ocasión tivo, como Whittington no pasado. E bueno, falaba Gonzalo en algunha entrevista que probaría minutos coa estrutura de 2-5, movendo a Blasevic no 4. Bueno, veremos se na pretemporada apostan por eso e como lles vai funcionando. Anotou Junior Barrueta o primeiro tiro libre, falla o segundo, un xogador que tivo a tempada pasada un 81,3% en tiros libres na Levouro, na súa primeira tempada. Rebote de Marek Blasevic, precisamente cede o balón cara a Eric Washington, o ex da Bundesliga, subindo o balón cara a 3 Tinkel, o xogador de Montana, xirándose, defendido por Alex Galán, balón de Álvaro Muñoz para Eric Washington, xirando o balón dun lado a outro, Obradoiro moi ben, atopando Eric Washington, a Marek Blasevic que anota contra táboa, 11-3 no marcador, 8 arriba Obradoiro. Sí, moi brandillo Huskic nesa situación de poste baixo, concedendo a liña de fondo de xeito moi sinxelo, e Blasevic finalizando con moita calidade, protexéndose co aro pasado. Aí o balón de Alex Galán. Falta en ataque. Barrueta. E hai falta de Junior Barrueta, que estaba aí sobre a zona. Falta en ataque nese balón que tentaba poñer Alex Galán dende fora cara dentro. Estaba xogando aí de falso interior Junior Barrueta. Sí, creo que era unha situación para tentar liberar a Huskic por liña de fondo, que tivera ese espazo no poste baixo para poder traballar un contra un ou pasar, que unha das cualidades máis importantes do balcánico, pero moveuse, o árbitro non tivo ningún tipo de dúbida en sinalar esa falta. Segundo troco en Obradoiro, entrou o canadiano Thomas Scrab. Terceira tempada en Obradoiro, hai balón de Álvaro Muñoz, cara a 3 Tinkel que lanza de 3, falla, rebote de Marek Blasevic. Aí está o ex de Zalgiris, lanza o gancho, anota Marek Blasevic, un xogador con moitos fundamentos técnicos. 13-3 no marcador, 10 arriba Obradoiro,
tempo morto en cancha, tempo morto solicitado por Básquet Coruña, por Diego Epifanio. 3 minutos 26 segundos xogados deste primeiro cuarto. Monbus Obradoiro 13, Leima Básquet Coruña 3. Sí, Diego Epifanio obrigado a parar o encontro con este parcial de saída. Creo que o equipo non está sendo demasiado intenso, a nivel defensivo permitindo bastantes tiros abertos, e despois da entrada de Blažević pues, con problemas para sostelo, tanto en situacións dun contra un como no rebote ofensivo. 4 puntos en apenas un minuto do xogador de Zalgiris. Neste tempo morto en pista, lóxicamente tamén é certo que leva máis preparación Obradoiro, porque a Leva Ouro con Básquet Coruña comezará o primeiro fin de semana de outubro. En cambio, Obradoiro comezará a ACB o vindeiro sábado en SAR contra un recén ascendido, contra Thunder Palencia, que xogará a súa primeira tempada na súa historia na ACB 3 días despois en Turquía. Lóxicamente ten que xogar un pouco o corpo técnico Obradoiro con esa circunstancia, porque ademais se non me equivoco, os 3 primeiros partidos do Obradoiro van ser en SAR. Sí, sobre todo porque en Liga CB, evidentemente. Se pasan fase de FIBA Basketball Champions League, é dicir, que gañen máis dun partido e non queden eliminados fronte a Mornavar, poden incluso ter que solapar, claro. Porque lembremos que na Liga CB hai xornada intersemanal no inicio xa, sí. Mesmo poden ter que aprazar algún encontro. Creo que sería unha boa nova para eles, pero evidentemente carga moito máis o calendario, obriga a unha preparación máis intensa dende inicio, e sobre todo que queda menos tempo para o que falábamos, para que as incorporacións tardías dos dous mundialistas de Mendoza e de Howard pues, collan automatismos, creo que todavía máis rápido do que desexarían, pero o calendario manda e aí obriga. Entrou tamén a Tumán Diagne, un 5, un pivot en Básquet Coruña. O balón de Ole Lunguis precisamente cara a Tumán Diagne, que falla ante a defensa de Álvaro Muñoz, tenta o mate, falla, rebote de Thomas Scrap, sí, conducindo o balón polo centro da pista. Xogara moi ben a continuación, triangulando, mellorando o ángulo de pase despois do bloqueo directo, pero Álvaro Muñoz incluso cunha dúbida chegou a rotar e a dificultar a primeira finalización de Diagne. Aí va Thomas Scrap, que tentaba ceder o balón a Marek Blažević, houve unha man aí en tarefas defensivas de Básquet Coruña, será saque de fondo a prol de Obradoiro. 13-3 no marcador, prácticamente 4 minutos xogados deste primeiro cuarto. Cando enfocaban aí as directrices técnicas que estaba ordenando Moncho Fernández. Vai sacar Eric Washington de fondo, balón para Marek Blažević, recibe Eric Washington dende a liña de 3, esquinado, perfil esquerdo, tenta ceder ya o balón Marek Blažević, que non é quen de controlar, balón de Thomas Scrap, que lanza de 3, falla, rebote de Ingus Jakovic. Sí, tiro apurado sobre a bucina de posesión, aillaban esa situación de fondo 2 contra 2 no lado esquerdo da pista, o pase de Eric Washington non especialmente bo, demasiado baixo para Blažević. Forzando aí o lanzamento Juni Barrueta e anota aí a 3 metros, lanzamento lateralizado en dereita, transición rápida de Obradoiro. E aí agora falta en ataque. Falta en ataque por ese xesto co brazo dereito de Trestinkel, o xogador procedente da proba francesa de Le Mans. Sí, apartando a McDowell, outros das fichaxes de Leima Básquet Coruña nesa situación de transición. Creo que Monbus Obradoiro, se é capaz de dominar rebote con Eric Washington, non vai duvidar en buscar situacións de campo aberto, de primeiros segundos de posesión, porque é un base que se encontra cómodo atacando dese xeito. Agora foi Trinkel quen buscaba levar ese balón ao aro e cometeu a falta. O letón Ingus Jakovic cedendo o balón, xogando, dirixindo, aproveitando agora o bloqueo de Atumandia, toma pola dereita, boa man de Trestinkel, transición conducida por Álvaro Muñoz, que finta o pase, lanza contra tábua, piques de anotar o tiro libre adicional, e falta en defensa, coido que de Aleix Font. Sí, a defensa de Blažević, protexendo o aro, retrocedendo, pero con moita actividade de mans, que foi quen de sacar ese roubo, e despois eu creo que Muñoz o mellor, se chega a pasar ese balón, tería unha finalización máis sinxela algún dos seus compañeiros, pero polo menos foi quen de ir á liña de tiro libre. Entra en Básquet Coruña Alex Hernández, o base murciano, que xa xogou a bo nivel neses 4 partidos contra Guipúzcoa Basket en cuartos de final despois dunha lesión moi longa, aportando neses playoffs 7 puntos e 4 asistencias. Aí vai Álvaro Muñoz co primeiro tiro libre, lanza o abulense, o capitán de Obradoiro, anota o primeiro. Anota Álvaro Muñoz, o ex de Manresa, tamén con pasado na Bundesliga, precisamente. Sí, que de feito ten pasaporte alemán tamén. Lanza o segundo Álvaro Muñoz e anota. E agora entra precisamente Rigoberto Mendoza. Sí, e tras tiro libre, Monbus Obradoiro con liñas de presión adiantadas, buscando restar
segundos a subida do balón do Beleima Basket Coruña. Subindo o balón Alex Hernández, que chegar a xogar 2 partidos co Barça, con Dusko Ivanovic, balón de Aleix Font, un barcelonés, cedendo, ataca ben a liña de pase de Eric Washington, tamén unha das súas especialidades. Defendido por Alex Hernández, cede o balón a Rigoberto Mendoza, balón de Marek Vlastevic, Eric Washington no lado dereito do ataque, toca a copea a Tumandian, non disimulou nada, a Tumandian aí para poñer o pé. No, cambiaba o ángulo de bloqueo directo Vlasevic, buscando esa continuación profunda, ainda recibindo prácticamente a altura do tiro libre nesa prolongación, pero estivo hábil a Tumandian para cortar ese posible balón interior na caída ao aro. Tamén entrou aí uns segundiños en pista Alex Suárez, balón de Marek Vlasevic tras o pase de Eric Washington, aí Marek Vlasevic decidido por Tumandian, aí esgota esa posesión, transición de Basket Coruña, balón de Alex Hernández, Aleix Font. Van dar a canasta por válida porque tocaron o aro cando... O punto número 7 de Basket Coruña, 15-7 no marcador, 4 minutos 26 segundos para matar o primeiro cuarto. Marcha Tumandian, volve a pista Goran Huskic. Sí, que esperas de Goran Huskic esta tempada? Bueno, creo que vai ser eixo do ataque de Leima Basket Coruña, non sei se como finalizador, porque sobre todo creo que van buscar la capacidade de lectura e de pase. É algo que Diego Epifanio tivo en Burgos con él, tivo en Burgos tamén con Copenrath, na súa etapa en Brogan con Kevin Larsen. Creo que todo o seu sistema mellora ou pretende mellorar con esa peza deste ano de Leima Basket Coruña, e agora liberado totalmente da esquina, axudas un chisquiño largas no Leima Basket Coruña, pero estraga tripla Pol Figueras. Pol Figueras que entrou a pista, tamén outras fichaxes procedente de Basket Girona, tamén con pasado galego en Club Ourense Baloncesto, aí lanza Aleix Font, triplaza de Aleix Font, 15-10 no marcador, parcial de 0-5 a prol de Basket Coruña, que exerce hoxe de visitante. 15-10 no marcador. Recuperando un chisco sensacións a nivel ofensivo, despois de aproveitar esa perda de Vlasevic por exceso de uso de bote no poste baixo, agora unha tripla dentro da esquina punteada, así que con moito mérito de Aleix Font. E agora hai falta en defensa. Si irá a línea de tiros libres Pol Figueras, porque creo que a Colexa interpreta que estaba na acción de penetración, como así era. O xogador de la Selva del Campo, xogador tarraconense. Tamén chegar a xogar ao igual que a Tumandian, o que Aleix Font, o que Alex Hernández no primeiro equipo de Barça, algún partido, 2 concretamente, na 16-17, que vai entrar tamén Sergi Huguet, o xogador balear, que tamén axuda aí na situación dos cupos, 4 cupos de Sixa CB, 5 a Basketball Champions League. Vai lanzar Pol Figueras este primeiro tiro libre. Lanza o primeiro, anota punto número 16 de Obradoiro. O primeiro de Pol Figueras, o ex de Club Ourense Baloncesto, e os de Palma, por exemplo, tamén. Lanza Pol Figueras, anota punto número 17 de Obradoiro, 7 arriba, Obradoiro. 17-10, saca Alex Hernández, subindo o balón. Defendido agora por Rigoberto Mendoza, sabe recibir a Aleix Font, defendido por Sergi Huguet, novamente Alex Hernández. Xoga ben o 2x2 con Goran Huskic, la toca por dentro a Sean McDonald, que falla, colle o seu propio rebote ofensivo, e balón para Goran Huskic, de segundo no reloxo de posesión, Alex Hernández, Aleix Font, Goran Huskic, que vai cara adentro, lanza contra Tagua, falla, pero anota no rebote ofensivo. Sí, están sacando proveito de segundas opcións agora Leima Basket Coruña, o que falábamos de Huskic como xerador, nesa situación de rol curto, desa continuación curta para buscar un pase máis ao corte de Pablo Hernández por liña de fondo, ainda que non pudo sacar nesa primeira situación, si despois coa súa propia finalización preto do aro, e tripla de Alex Suárez, 20-12. Nunha das súas especialidades, 8 arriba Obradoiro, triple do menorquín Alex Suárez, 20-12. Subindo o balón a Aleix Font, defendido por Rigoberto Mendoza, moi pretiño del Pol Figueras, recibe Alex Hernández, marca xogada coa man esquerda, xa xogando en campo contrario, 14 segundos no reloxo de posesión, no 2x2, con Goran Huskic, que atopa por dentro, lanza, e hai falta en defensa de Sergi Huguet, que recoñece a falta. Sí, a situación de bloqueo directo, agora defendida, xa tamén na posesión anterior, moito máis agresiva por Monbus Obradoiro, saltando o show por riba da liña de bloqueo para apretar a balón Vlasevic. Huguet estivo un pouquiño lento como último para controlar a continuación de Huskic, e gastou a falta. Lanza Goran Huskic o primeiro tiro libre, falla este primeiro tiro libre.
Animan tanto Sean McDonald como o compostelán Pablo Hernández Montenegro. 3 botes, xiro de balón, flexiona e lanza en do 460, falla, rebote de Obradoiro, rebote de Alex Suárez, que xa lle cede o balón a Pol Figueras, xogando en dereita con Sergio Huguet, que finta lanzamento, retrasa cara a Pol Figueras, que atopa por dentro a Rubén Guerrero, que tenta xirarse, e hai falta en defensa de Básquet Coruña. Estivo moi ben Rubén Guerrero correndo a pista, na transición defensiva os emparellamentos de Leite Básquet Coruña non foron os adecuados, quedou Pablo Hernández con Rubén Guerrero, que inmediatamente selou o aleiro galego gañando o centro da pintura para facilitar que entrara ese balón interior, e non tivo máis remedio que gastar a falta. A falta de Pablo Hernández, lanza este primeiro tiro libre Rubén Guerrero, falla o primeiro tiro libre internacional con España, ex de Unicaja, segunda tempada de Rubén Guerrero en Obradoiro. Non é un especialista nos tiros libres. Lanza este segundo, falla, rebote de Alex Hernández, recuperando sensacións Alex Hernández, marcando xogada coa man dereita, xa xogando no campo contrario, defendido por Sergio Huguet, sai recibir Goran Huskic, copa por dentro a Pablo Hernández, que anota contra a táboa, ante a oposición de Alex Suárez, boa xogada de Básquet Coruña, punto número 14, a 6 colócase Básquet Coruña, recuperación alta, e anota a Aleix Font, 20-16, a 4 se coloca Básquet Coruña, que chegou a perder por unha máxima de 10 puntos con 13-3, agora tempo morto en pista, solicitado por Moncho Fernández tras 8 minutos xogados do primeiro cuarto. 20-16, gaño Obradoiro, perde Básquet Coruña. Sí, moi listo McDonald nesa situación de saque de fondo para anticipar e gañar 2 puntos sinxelos a prol do seu equipo, que creo que se vai acomodando moito mellor o partido despois destes 8 minutos que se levan disputados, podendo correr un pouquiño máis, gañando certo a certo dende a liña de 3 puntos con Aleix Font, e sobre todo con Huskic, que que comeza a amosar parte da súa calidade. Goran Huskic, que ascendeu a ACB en 2017 con Burgos, con Diego Epifanio como primeiro adestrador. Sí, aí nas imaxes o tempo morto de Obradoiro, que exerce como local. Sí, un Obradoiro que tamén estaba cun quinteto que é máis complicado mellor que poda producir ou ter automatismos, con Guerrero, con Alex Suárez, con Huguet, con Mendoza recién chegado. Pretemporada está tamén para estas cousas, e agora incorpórase os homes en pista Fernando Zurbriggen, segunda temporada para o argentino en Santiago, terceira temporada. Xogador de Santa Fe, que ademais nesta pretemporada tamén xogou ás veces na posición de 2, porque cada vez vemos máis, Edgar, que tanto no baloncesto masculino como no feminino, cada vez máis 2 manexadores en pista, incluso ás veces hasta 3. Sí, a tendencia clara, estruturas onde os xogadores en posición 1-2, en posición incluso 3-4, prácticamente son intercambiables en canto a estruturas e quintetos. Un baloncesto que pasa do small ball probablemente aquí, por lo menos no europeo, a quintetos cada vez máis grandes, con aleiros outra vez o 3 alto, que gaña moito protagonismo. Estaba facendo eu o xesto de que estaba liberado Fernando Zurbriggen, que puido lanzar de 3, pero non aproveitou ese tiro liberado. Fernando Zurbriggen cara a Alex Suárez, que lanza de 3, falla, e o balón pasa por riba do taboleiro, será balón a prol de Básquet Coruña. Un lanzamento con 6 décimas no reloxo de posesión, outra vez problemas para xerar unha vantaxe clara en ataque, outro tiro apurado. Alex Suárez gaña porcentaxe, gaña eficiencia con chisquiño máis de tempo para armar ese lanzamento, e oportunidade de Lima Básquet Coruña para achegarse a tan só unha posesión. A 1 minuto e medio rematar o primeiro cuarto, 20-16, gaño Obradoiro. Balón de Sean McDonald, cara a Pablo Hernández, balón de Alex Hernández, cara a Goran Huskic, moi lonxe quizáis da súa zona de influencia, balón de Alex Hernández, aproveitando o bloqueo de Sean McDonald, pero unha falta clarísima sobre Fernando Zurbriggen, e balón a prol de Obradoiro. Fernando Zurbriggen, que por certo, nestas 2 tempadas previas en ACB, a súa máxima anotación foi o ano pasado aquí no Pazo, na derrota de Obradoiro contra Breogán, 17 puntos, ademais con varios tiros con falta de adicional, un partido no que acabou lesionado. Fernando Zurbriggen, o argentino, defendido por Alex Hernández, botando coa man esquerda, xirándose, protexendo co corpo, balón de Alex Suárez, cara a Zurbriggen, sabe recibir Rigoberto Mendoza, finta primeiro e logo aparece para atacar esa liña de pase, balón de Alex Suárez, de esquerda a dereita Obradoiro, balón de Fernando Zurbriggen, 6 segundos no reloxo de posesión, aí vai Zurbriggen, ante a posición de Goran Huskic, cede o balón a Rigoberto Mendoza, que falla a reviravolta, pero anota en esforzo ofensivo aí Rubén Guerrero.
Sí, está Diego Epifanio queixándose, tamén o banquiño de Lema Basket Coruña, que o balón na finalización de Mendoza non tocaba aro e que, polo tanto, a posesión remataba previa ao palmeo de Rubén Guerrero. Os colexiados teñen moi claro que non foi así, dan validez ao segundo esforzo do pívot malagueño. 22-16. 6 arriba Obradoiro. E outra posesión tamén cun chisco de dificultad para xerar ventaxas Obradoiro en media pista. Dando menos 3 posesións para rematar o primeiro cuarto. Subindo o balón Alex Hernández. Balón para Goran Huskic, defendido por Alex Suárez. Ahí va Sean McDonald que lanza de 3, demasiado longo. Rebote de Fernando Zurbriggen. Oposición aí duns segundos de Pablo Hernández. Do Compostelán, precisamente xogando contra o equipo da súa cidade, contra o Obradoiro. Fernando Zurbriggen. Balón para Rigoberto Mendoza. Dele o balón a Zurbriggen. O argentino. Defendido agora no cambio con Goran Huskic, cede o balón a Alex Suárez, atopa por dentro Rubén Guerrero. Hai unha falta de Pablo Hernández. Sí, que foi casi o mellor que lle puido suceder a Monbus Obradoiro neste ataque, outra vez contra as cordas do reloxo de posesión. Apenas quedaban 2 segundos cando buscaba ese balón sen o mellor ángulo, pero que a ventaxa no cambio previo defensivo que volvía a emparellar a Pablo Hernández con Rubén Guerrero preto do aro, e sacando petróleo dese mismatch. Novamente o pivote internacional de Monbus Obradoiro, que agora sí anota o primeiro tiro libre, Millán. Anota o primeiro tiro libre Rubén Guerrero, fallara os dous na anterior quenda. O pivot Marbellí, internacional por España, segunda tempada en Obradoiro. Un bote, flexiona e lanza Rubén Guerrero, rebote de Alex Hernández. Un de 4 dentro da liña. Sí, un de 4, 60 para Rubén Guerrero, 12 segundos para matar o primeiro cuarto. Alex Hernández protexendo co corpo. Sae tamén na axuda Rubén Guerrero, precisamente Goran Huskic. Ataca a liña de pase Fernando Zurbriggen e hai falta de Pablo Hernández. Que sería terceira do Compostelán. Sí. Buscaban outra vez a situación de continuación curta de Goran Huskic, pero agora estivo moito máis agresiva tamén a defensa de Monbus Obradoiro para reaccionar. Non tiña posibilidade de buscar unha situación por liña de fondo, quería invertir lado contrario, pero prácticamente de costas a esa posición onde quería mandar o balón, e Zurbriggen estivo moi atinado para roubar esa pelota. Vai co primeiro tiro libre Zurbriggen, lanza Zurbriggen, anota este primeiro tiro libre, o seu primeiro punto no partido. 24-16, 8 arriba Obradoiro, 3 segundos 9 décimas para matar o primeiro cuarto. Sí, que gracias ao tiro libre está sendo capaz de sumar e outra vez achegas esa diferenza dos 10 puntos no electrónico. Anota novamente Zurbriggen, 2 puntos, 2 de 2 en tiros libres, ordenando a defensa Zurbriggen. Balón para o Basket Coruña, lanza Goran Huskic, con dificultade non anota, dende 9-10 metros, remata o primeiro cuarto. Nova arriba Obradoiro, Monbus Obradoiro 25, Leima Basket Coruña 16, rematou o primeiro cuarto nesta primeira semifinal da 37 edición da Copa Galicia, neste caso nesta edición de Nopazo Provincial dos Deportes de Lugo. Un cambio é mirar con outros ollos, é deixarse ir para poder voltar. É recordar cada segundo e guardar cada recordo. Un cambio é buscar novos puntos de vista e compartilos. É olvidarse do tempo, disfrutar do momento e respirar a pureza. Un cambio é poder perderse, pero tamén ataparse. É coñecer as cores do outono e do inverno. É seguir os pasos da historia e dunha orixe. Un cambio é buscar a felicidade, celebrar cada instante e sentirse libre. Un cambio é a brisa do mar, capturar a beleza dunha paisaxe e sentir que estamos máis vivos que nunca. Precisas un cambio? Continuamos na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, en esta primeira semifinal da 37 edición da Copa Galicia. 25-16 gaña Obradoiro, 9 arriba Obradoiro ao remate os primeiros 10 minutos. Análisis, Edgar. Bueno, creo que aproveitando o mellor inicio Monbus Obradoiro, que a rotacións tivo 3-4 posesións onde pasou máis dificultades a nivel ofensivo, a capacidade para ir ao tiro libre, aproveitar un par de desaxustes defensivos
con emparellamentos favorables, pisando pintura de Rubén Guerrero, mais esta última opción de cuarto de Zurbriggen pues, permitiron dar un arreón final. El Leima Basket Coruña, bueno, que creo que lle está a custar a nivel de exteriores ter unha produción solvente. De momento pues non están conseguindo que Goran Huskic ese eixo permanente a nivel ofensivo. Atacando esa línea de pase Zurbriggen, balón de Igus Jakovic, balón para Goran Huskic que topa vantaxe, espacio-tempo para anotar, finalización con esquerda, suaveciña, 27-18 gaña. Sí, non está nada contento Moncho Fernández que a situación de cambio defensivo nesa posesión que lle permitiu a Huskic finalizar de xeito moi sinxelo preto do aro. Xogando Obradoiro, Sergio Guet, cara Rigoberto Mendoza, o internacional dominicano, balón de Zurbriggen para Rigoberto Mendoza novamente, aproveitando o bloqueo, tomando pola dereita Rubén Guerrero, que é o que recibe o balón, a esgota, posesión Obradoiro, boa defensa de Basket Coruña, balón para o conxunto adestrado por Diego Epifanio. Sí, saltou Huskic agresivo a esa situación de bloqueo directo, que o mellor o ángulo era máis difícil para poder finalizar contra a esquina con poucos segundos, e despois a continuación curta de Guerrero prácticamente obrigaba a un tiro nesa situación, decidiu pasar e acabou a reloxo de posesión. De Igus Jakovic, que ademais incluso puido ser con tiro libre adicional porque puido haber falta. Triplaza de Igus Jakovic. Balón de Zurbriggen, precisamente superando a Igus Jakovic, cedo yo balón cara a Alex Suárez que falla e rebote ofensivo de Fernando Zurbriggen, indicando aos seus xogadores del segundo reloxo de posesión. Nova posesión a prol do Obradoiro, aproveitando o bloqueo de Rubén Guerrero, balón para Sergio Guet que lanza de 3, falla, rebote de Alex Galán. E hai falta de Rubén Guerrero nesa pelexa polo rebote que se dominaba, creo que era Lundqvist o sueco de Leima Basket Coruña, e desfai prácticamente o quinteto. Moncho Fernández, voltan a pista Eric Washington, Alex Muñoz e Pustoví, que con eles é certo que en pista pois o equipo tivo máis facilidade a nivel ofensivo e mantén esas normas defensivas de momento neste partido de pretemporada o Monbus Obradoiro, de situación de parón de xogo, tiro libre ou nesta ocasión tras falta no rebote ofensivo de adiantar un poquinho as liñas defensivas para deixar menos segundos en media pista a Basket Coruña. Igus Jakovic para Goran Huskic, defendido por Artem Pustovoy, o balón que tentaba recuperar o Sergio Guet, que se lalla desa acción, estivo atento pero non conseguiu controlar o balón. Será balón a prol de Basket Coruña con 10 segundos reloxo de posesión. Entra Tres Tinkle, o xogador de Montana, o ex de Le Mans, en marcha Alex Suárez. Sí, creo que vamos ver moito isto no Leima Basket Coruña, situacións de buscar liberar a Huskic en poste baixo para movimento con indirectos e cortes dos compañeiros, poder atopar situacións preto do aro de tiros liberados. E agora Font moi ben nesa media distancia, anotando aí en suspensión a Alex Font, colocando o seu equipo a 2 puntos. Sí, o parcial é 0-7 de saída de Leima Basket Coruña neste segundo cuarto. Agora perda unha máis de Monbus Obradoiro, perda aí de Eric Washington con Tres Tinkle. Tamén entra Thomas Scrum, marcha Sergio Guet, 25-23, posesión para que Basket Coruña poida igualar e incluso superar a Monbus Obradoiro. Vai sacar Ole Lundqvist, o combo sueco, balón de Igus Jakovic, defendido por Eric Washington, sai a axudarlle nesa suba de balón Alex Galán, xa xogando en campo contrario Basket Coruña, balón de Alex Font cara a Igus Jakovic, atopa aí Alex Font, que cede o balón a Igus Jakovic, que lanza de 3, triplaza de Igus Jakovic, o base letón, anota novamente tripla de Igus Jakovic. Boa situación, unha primeira posibilidade de saídas de escalonados para Alex Font, que lle dá a continuación o sistema. Despois unha axuda tamén un chisco longa de Eric Washington, ainda que Jakovic estaba bastante afastado da liña de 3 puntos, é un fantástico tirador, aparte con tanto espazo para executar o lanzamento. Aumento parcial 0-10 deste inicio de segundo período a prol do Leima Basket Coruña. E agora falta Igus Jakovic, falámoslo antes, un xogador Eric Washington bastante vertical, provocou esta falta de Alex Galán. Tiña vantaxe por rapidez, por estatura, aí lonxe do aro. Eric Washington vai sacar de banda Álvaro Muñoz, balón para Pustovoy, balón para Eric Washington, balón para Álvaro Muñoz, que lanza de 3, falla, balón por detrás do tabuleiro, será esférico a prol de Basket Coruña.
7-25 para chegar ao descanso, 25-26, gaña Leima Basket Coruña. Alex Galán, cara Ingus Jakovic, que marca a xogada coa man dereita, protexendo co corpo en dúas ocasións contra Eric Washington. Balón de Alex Galán, Ingus Jakovic, aproveitando o bloqueo de Tatumandian, collo pola dereita, bomba media asistencia cara a Tumandian, non sei exactamente o que era, falla en primeira instancia Tumandian e collo o seu propio rebote. O balón toca en Pusto Boy e será balón a prol de Basket Coruña, e apoiando a Aleix Font, a seu ex compañeiro no Barça, compañeiro actual no Basket Coruña por segunda tempada consecutiva. Tumandian será saque de banda prol de Basket Coruña con 2 segundos e 8 décimas. Vai sacar o letón Ingus Jakovic buscando unha liña de pase, ofrécese a Alex Galán, ofrécese tamén a Aleix Font, ofrécese a Tumandian, o balón dividido que o colle Trestinkel, conducindo a transición coa man esquerda, coa man dereita. E hai falta de Alex Galán. Sí, son estas faltas tácticas que prácticamente teñen automatizados moitos xogadores, pero nesta ocasión eu creo que Alex Galán, co balance que tiña feito Leima Basket Coruña, sendo Trinkel o manexador, pois podería ter aforrado, pero non quere que lle poda dar continuidade a ese xogar chegando de Momuso Obradoiro, e por eso gastou a falta. Balón de Álvaro Muñoz, quinta tempada do Abulense, o capitán. Balón para Thomas Scrap, que lanza de 3, pero hai falta previa. Sí, a situación de Momuso Obradoiro cando xogan o bloqueo directo hacia o lado de dous, tentar bloquear ou liberar a esquina para o que o xogador de 45 grados vai a ela, era o que buscaba aí Trinkel con Scrap, pero cometeu a falta. Creo que a segunda tamén para o norteamericano. Sí, efectivamente, segunda falta para él, o ex de Oregon State. Vai sacar Ingus Jakovic, É fillo de xogadores ACB en Cáceres. Sí, nos 90. 25-26. En 2 dos 3 amigables, Trestinkel anotou 16 puntos. Secas as mans aí coa pista co Alex Galán. Ingus Jakovic subindo o balón. Balón ahora para Ole Lundqvist, novamente cara Ingus Jakovic, defendido por Eric Washington. Un 80 mide Eric Washington, balón del Ole Lundqvist. Ingus Jakovic, cara a Aleix Font, que recibe, tira, falla, rebote ofensivo da Tumandian, e falta de Pusto Boy, xa A terceira. a terceira, sí. Sí, outra situación que se xogaba o ano pasado Leima Basket Coruña a partir dunha saída en Zipper. Xa se prepara Bare Classic para entrar. Sí, buscaban despois no lado contrario a saída bloqueada para o tiro de Aleix Font. Está Diañé, pois, bueno, cargando o rebote, que é unha das súas maiores cualidades por físico. E agora Pustoví terá que pasar un ratiño no banco. E outra situación na que Basket Coruña podría ter sacado proveito co rizo de Aleix Font, pero cometeu pasos a Tumane Diañé. Quería o saque rápido, lembremos a norma de ACB, que non teñen por que tocar os colexiados en certas situacións, pero a ser unha violación, pois non se pode sacar tan rápido. Efectivamente, balón de Eric Washington, cara Trestinkel, Eric Washington lateralizado en dereita, xunto ao banquillo Basket Coruña, defendido por Ingus Jakovic, finta penetración, lanza Eric Washington, triplaza de Eric Washington. Canastrón, porque deixou a Jakovic con esa situación de un contra un totalmente fora da xogada, e o pasiño atrás para xerar o espazo. 28-26, 4 minutos deste segundo cuarto. Lanza Ole Lundqvist, falla, rebote de Trestinkel, hai falta clara de Alex Galán. Sí, están picados da acción anterior, antideportiva de Alex Galán. Están picados porque no inicio da posesión de Obradoiro, Trinkel tamén empurrou a Galán, que acabou polo chan. E agora, bueno, nesas situacións de buscar devolver acción por acción, creo que a xuventude de Alex Galán pois chegou unha mala pasada, porque perxudica o equipo cunha situación de antideportiva, tiros libres, manterá a posesión o equipo compostelán. El, bueno, necesitará ir ao banco porque é a segunda falta. Eses tiros libres para Trestinkel, que promediaban a proa francesa o ano pasado 11,3 puntos, 5,1 rebotes, 1,5 asistencias. Falla este primeiro tiro libre Trestinkel. Vai co segundo. E preparábanse en Basket Coruña a entrada de Juni Barrueta, o aleiro e de Sean McDonald. O ala pivota, anota Trestinkel, agora sí, 29-26, 3 arriba, Obradoiro 4-0 de parcial. Leima Basket Coruña ten moitas posibilidades nesas posicións de 3 e de 4 que falábamos de ser incluso intercambiables, porque ao final Barrueta, McDowell, Pablo Hernández, cando este recuperado Beka Burnadache, bueno, poden ter unha rotación ampla aí. Lanza Eric Washington, despois
de desfacerse de Ingus Jakovic, rebote de Trestinkel, balón de Thomas Scrap, Trestinkel, Eric Washington, 8 segundos no reloj en posesión, defendido por Ingus Jakovic, botando balón tras pernas, lanza de 6 metros, canastra fantástica de Eric Washington. Falta de Diagne, Eric Washington, que vemos as súas características, unha capacidade de un contra un moi importante, sobre todo sobre man dereita, todas estas accións, a tripla da esquina, este tiro de 6 metros, e incluso a situación de media distancia previa errada, toda sobre man dereita. Vai ter Jakovic unha tarde complicada na súa defensa, e ao parcial de 0-10 co que abría Básquet Coruña, agora segue este de Monbus Obradoiro 6-0, e coa falta de Diagne pois terá unha posibilidade máis a nivel ofensivo. Vai sacar de fondo Eric Washington, 14 segundos reloj en posesión, 5:38 para chegar ao descanso, 31-26, gaña Obradoiro a Básquet Coruña. Hai balón de Thomas Scrap, que anota contra Tabua, recibiu moi fácil, liña de pase, asistencia de Eric Washington, 8-0 de parcial para o partido. Diego Epifanio, 8-0 de parcial, Obradoiro 33, Básquet Coruña 26. Sí, estamos vendo dúas caras totalmente diferentes de Monbus Obradoiro, dependendo dos quintetos que fai coincidir Moncho Fernández en pista, sobre todo a presenza de Eric Washington, máximo anotador con 11 puntos, está a dar moitas máis opcións, porque incluso en posesións, en situacións de 5 contra 5, onde pode estar un pouquiño máis atascado o equipo, pois a posibilidade de darlle o balón para xogar 2 contra 2 ou 1 contra 1 vai existir sempre. Ten máis dificultades cando o base norteamericano con pasaporte de Malta pois está no banco. Estamos no tempo morto, cunha presenza máis ou menos de coido que 600, 700 afeccionados agora mesmo no Pazo Provincial dos Deportes de Lugo nesta primeira semifinal que comezou ás 6 da tarde. Obradoiro 33, Básquet Coruña 26, 37 edición da Copa Galicia. Está de lo vendo na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, nesta Copa Galicia organizada pola Federación Galega de Baloncesto e pola Asociación Xuvenil Sagrado Corazón de Lugo. Unha fin de semana intensa, Edgar está en Lugo co Caudal Fest, moito ocio, moita cultura en Lugo esta fin de semana. Sí, pero creo que para o noso mono baloncestístico non salir prácticamente do pabillón, tanto hoxe venres, que tamén se dará por esta mesma canle a segunda semifinal desta Copa Galicia, como eu personalmente tamén o domingo estarei comentando a final, que veremos entre que dous conxuntos finalmente se disputa, porque podemos facer un repaso de Copas Galicias gañadas por todos eles. Lima Básquet Coruña ten unha nas súas vitrinas do ano 1996, Monbus Obradoiro 9, con 8 delas de 7 consecutivo entre o 2010 e o 2017, o COP ten 7 Copas Galicias, gañando a última no ano 2006, e o Río Brogan con 14 o máis laureado de todos. Balón de Juni Barrueta, cara Ingus Jakovic. Balón de Ole Lundqvist, cara Ingus Jakovic, que finta a tripla, salta Trestinkel, balón ahora de Ole Lundqvist, que falla a tripla, rebote poderoso de Thomas Scrap, conducindo balón coa man esquerda, con esa elegancia que lle caracteriza, xogando balón por detrás das costas, aí vai penetrando Thomas Scrap, hai axuda defensiva de Básquet Coruña, balón cara Marek Blasevic, hai P de Básquet Coruña, será balón a prol do Obradoiro. Sí, o pase non era o mellor de todos, quedoulle un chisquiño atrás a Blasevic, e aparte de novo moi abaixo para un xogador de 2-13 ir a coller balóns os nocellos, a altura dos nocellos é tremendamente complicado, pero bueno, Thomas Scrap, que fixo preparación con Canadá para o Mundial, foi un dos últimos descartes, pouco a pouco collendo outra vez ritmo de competición, a renovación creo que vital para Moncho Fernández, porque, bueno, eu creo que diría que como unha navalla suiza, Thomas Scrap probablemente non sexa un 9 en ninguna faceta do xogo, pero tampouco vai baixar do 6 ou do 7, tremendamente completo. Así a todo tamén a baixa salientable de Filipe Scrap do Sedurman, que pode xogar nas 3 posicións exteriores. Ese sí, foi medalla de bronce no Mundial xunto a un ex do Brogan como é Travel Hines. Balón de Álvaro Muñoz, cara Eric Washington. Balón para Marek Blasevic, defendido para Tumandian, intenta anticipar a Tumandian, pero o balón é Marek Blasevic, que cede o balón a Álvaro Muñoz, que lanza moi arqueado, non anota, rematou a posesión. Sí, outra vez chega o balón a poste baixo bastante tarde, con apenas 4 segundos para xogar Blasevic esa situación, que volve a precisar de demasiados botes para tentar mover a Tumane Diagne, e prácticamente sobre a bucina ten que gastar ese tiro a Álvaro Muñoz, e agora erro noutra saída de bloqueo nesta ocasión de Junior Barreta. E o rebote de Eric Washington, no recibir e tirar de Juni Barrueta, balón de Álvaro Muñoz, cara a Thomas Scrap, que cede o balón a Marek Blas, intenta anticipar e agora si o falla a Tumandian, o pivote senegalés, balón de Ole Lundqvist, cara a Juni Barrueta, que cede o balón a Sean McDonald, que falla, e rebote de Marek Blasevic,
Eric Washington. Cando soa agora a bucina, predillo un dos árbitros que continúen. Balón de Eric Washington, cara Marek Blasevich na liña de 3, defendido por Atuman Diagne. Sae a recibir Eric Washington. Aproveita o bloqueo de Marek Blasevich, toma pola dereita, lanza 3 Tinkel coa man esquerda, triplaza de 3 Tinkel, 3-6, 2-6. Nova máxima vantaxe, igualando a máxima vantaxe Obradoiro, 10 arriba, 36-26. Sí, a segunda tripla de Tinker no partido, amosando pues, probablemente a súa mellor cualidade. O ano pasado en Le Mans estivo en torno ao 40% de acerto. Penetración do ahora Ole Lumbis, que anota contra Tabua. Ole Lumbis, o sueco de Básquet Coruña, punto número 28 para reducir distancias, para parar a dinámica de Obradoiro. Balón de Eric Washington, ofrécese Tomás Esclavo, que é o que recibe, prepara Alex Hernández en Básquet Coruña, Alex Suárez en Obradoiro, lanza Álvaro Muñoz de 3, triplaza de Álvaro Muñoz, 3-9-2-8, agora sí máxima vantaxe do Obradoiro, 11 arriba, 3-9-2-8. Sí, está aparecendo o acerto en da longa distancia, son 3 triplas neste segundo período de Monbus Obradoiro. Nesta saindo de indirectos quedou McDowell totalmente pinchado no bloqueo, apareceu liberado para anotar o xogador de Monbus Obradoiro. El Lumbis atacando moi rápido, sí, liderando agora esta tentada, este intento de remonta de Básquet Coruña con 4 puntos consecutivos, en este caso con tiro libre adicional. O combo sueco, ex do Oviedo, segunda tempada Básquet Coruña, por certo, que xogou nos seus inicios aquí en España, moi pertiño de aquí, a unha hora no Ciudad de Ponferrada. Falla este tiro libre, Rubén Guerrero collo rebote, balón de Eric Washington, defendido por Alex Hernández, subindo balón Eric Washington polo perfil esquerdo, xa xogando Obradoiro en campo contrario. Eric Washington buscando unha liña de pase, esgota bote, balón de Rubén Guerrero, novamente cara Eric Washington, que indica coa man esquerda onde se debe ubicar o seu compañero Tomás Esclavo. Tomás Esclavo lle indica que cede o balón a Álvaro Muñoz, 6 segundos de posesión, aí vai Álvaro Muñoz de 6 metros, canastra fantástica de Álvaro Muñoz, 41-30. Gaña Obradoiro. Están con confianza, non foron quen de meter ese balón interior. Outra vez Rubén Guerrero estaba defendido nesta ocasión por Barrueta, tiña vantaxe, selando moi ben o xogador cubano cos dous pés en pintura. Decidiron gastar ese tiro exterior que agora mesmo pues, está a producir moitísimo a través del o equipo de Moncho Fernández. E con esa altura Ole Lumbis sendo capaz de manexar, hai pasos de Goran Huskic, balón a prol de Obradoiro. Cando imos entrar prácticamente nos últimos 2 minutos deste segundo cuarto, balón de Eric Washington, 41-30 gaña Obradoiro, perde Básquet Coruña, balón de Rubén Guerrero con problemas, con dificultades ante o pase de Eric Washington, que é o que recibe novamente o balón. Aí vai Eric Washington, cedendo, invertindo cara a Alex Suárez, que recibe, lanza, falla, tripla. E hai rebote de Junior Barrueta, do estadounidense, do Aleiro. Sí, buscando situacións de bloqueo, rebloqueo, despois man a man con Eric Washington, non atopou nada claro en ninguna desas situacións Monbus Obradoiro. Recibía o balón de Goran Huskic, sí, que falta de Eric Washington. Pedir o cambio Eric Washington, supoño que o cansanzo todavía non está no seu pico, lóxicamente de forma. Vai gañar unhos folgos de aquí ao descanso con este máis 11 Monbus Obradoiro, o xogador capital e chave no que vai de encontro para eles. Goran Huskic no tiro libre. Goran Huskic, que leva 4 puntiños. Aí vai buscando o quinto. Efectivamente, quinto na súa conta particular, o que máis importante, o 31 de Básquet Coruña, 41-31. E a primeira falta de Eric Washington. Vai Goran Huskic co segundo tiro libre, 108 segundos para chegar ao descanso. Vai aí lanzando e agora fallando, tenta o rebote Sean McDonald, pero collo rebote Tomás Esclavo coa axuda de Rubén Guerrero, cedendo o balón a Paul Figueras, que volveu á pista, o ex de Básquet Girona, o ex da cantera do Barça, recibindo a Alex Suárez, novamente cara a Paul Figueras, defendido por Alex Hernández, recibe Tomás Esclavo, moito movimento agora de Obradoiro, cedendo o balón agora cara a Paul Figueras, defendido por Alex Hernández, e a cara dentro Paul Figueras en 2 ocasións, retrasouse, tentando agora o pase con Álvaro Muñoz, lanza dun xeito un tanto complexo Álvaro Muñoz, porque esgotábase a posesión, balón de Alex Hernández, vai cara dentro Alex Hernández, falla, rebote de Goran Huskic, agora para Aleix Font, con problemas, balón ao chan, xogando en campo propio,
Ahora atacando xa campo rival, balón de Alex Hernández. Eso quedan 5 5 segundos no segundos. roche de posesión. Vaya Alex Hernández, sendo vertical, cedendo o balón a Goran Huskic, pero toca balón Rubén Guerrero, tentaba xirarse Goran Huskic, boa defensa do Obradoiro, 55 segundos para chegar ao descanso, 4-1, 3-1, 10 arriba Obradoiro. Eu creo que equivoca aí a situación Alex Hernández, con 4 segundos de posesión teria que ser el quen terminara xa o ataque de Lima Basket Coruña, un ataque que previamente con esa finta de pases semellaba que podía rematar nunha bandexa sinxela do xogador murciano, que non puido finalizar. E tempo morto nesta ocasión de Monbus Obradoiro, 55 segundos, ese máis 10 que se estabiliza como diferencia máxima a prol do equipo santiagués, onde, como falábamos, aparece o tiro de 3 puntos, volvan a topar situacións a nivel ofensivo máis claras con Eric Washington en pista, e quedou un chisco atascado Lima Basket Coruña despois dese 0-10 inicial co que abría o segundo período. 55 segundos, polo tanto, cando menos 3 posesións para chegar ao descanso nesta 37 edición da primeira da Copa Galicia, primeira semifinal. A partir das 8:30 xogarán Río Breogán e Club Ourense Baloncesto. Obradoiro xecendo de local en Lugo 41, Basket Coruña 31. A piques de rematar este tempo morto solicitado por Obradoiro. Supoño Edgar, lóxicamente, para organizar xogada. Sí, para preparar algo de final de partido. Todas as situacións son entrenables, a pretemporada ademais con marcador a favor, pois é máis propicio para esas situacións, onde vemos ademais que Moncho Fernández nesta segunda rotación pois está misturando un poquinho máis os quintetos, non dando entrada, facendo coincidir a toda a segunda unidade ao mesmo tempo como fixeron no primeiro cuarto. Vai sacar en campo propio, perfil esquerdo, Obradoiro, aí está Pol Figueras. Na súa volta a Galicia, balón de Álvaro Muñoz, cara Pol Figueras. Sí, ese media defensa en zonas de Lima Basket Coruña, tras o tempo morto. Vai se refuxiar nunha 2-3, tentando dificultar un pouco que tería preparado Moncho Fernández, ao mellor contra a defensa individual. 7 segundos de posesión, aí vai Álvaro Muñoz, que lanza de 3, falla. Sí, o vai balón a valer toca por detrás do tabuleiro, Exacto. será balón a prol de Basket Coruña. Creo que xa é a terceira ou cuarta vez que acontece isto nos ataques de Obradoiro. Balón de Alex Hernández, 30 segundos para chegar ao descanso, defendido por Pol Figueras. Ofrece Sean McDonald, pero finalmente non recibe o balón. Aí está Alex Hernández. 12 segundos con subida a metade da posesión. Atopa moi ben a Sean McDonald, pero boa defensa de Álvaro Muñoz. Tocou o balón, Thomas Scrap. E logo Sean McDonald será balón a prol de Obradoiro. Sí. 15 segundos para chegar ao descanso. 4-1, 3-1. Pol Figueras Última posesión. para Álvaro Muñoz, que está especialmente eficaz neste primeiro tempo. 4-3, atopa por dentro Rubén Guerrero, 3-1 defensivo de Basket Coruña e hai falta. Sí, todas as situacións de cambios defensivos, ou prácticamente todas, que ten implicado a Rubén Guerrero, pois está Monbus Obradoiro tentando xogar desde o interior, facendo de chegar o balón. Prácticamente Lima Basket Coruña non está podendo parar de outro xeito que non sean faltas. Tamén eu creo que o mellor de xeito intencionado, coñecedores de que non ten unha porcentaxe moi importante do tiro libre, pero agora anota o primeiro. Anota o primeiro tiro libre, 2 de 5 en tiros libres hoxe o pivote Marbellí de Obradoiro. 2 segundos exactos para rematar o segundo cuarto. Aí va Rubén Guerrero co segundo, anota tamén 43-31, máxima vantaxe do Obradoiro. Pase Canales Hernández, balón para Aleix Font. Que canastra de Aleix Font tras o pase de Alex Hernández. Maxia de Basket Coruña en 2 segundos de aro a aro, de pista a pista, para 2 novos puntos de Basket Coruña, seguramente a mellor canastra de todo o partido. 4-3, 3-3, 10 arriba Obradoiro, 10 abaixo Basket Coruña. Saque rápido de Basket Coruña, Alex Hernández, que se desmarcou, xirouse para darlle o balón a Aleix Font, e Aleix Font no aire cunha man anotou en bomba, anotou esa canastra. 4-3, 3-3, chegamos ao tempo de descanso. Valoración, Edgar. Bueno, creo que de momento estás a impoñer a diferenza de categoría por tramos de maior acerto, sobre todo, máis que de continuidade no xogo nos primeiros 20 minutos, con esa aparición da liña de 3 no segundo cuarto, con momentos onde, pues, o que falábamos agora mesmo, Rubén Guerrero está aproveitando cada mismatch, cada emparellamento favorable a nivel físico que ten para ben producir ou ben sacar algunha falta. Pero bueno, creo que a imaxe de Lima Basket Coruña, máis aló deste tramo intermedio de segundo cuarto, está sendo boa, positiva, e queda unha segunda parte bastante interesante.
Pois uns minutiños para descansar e de seguido retornamos coa segunda parte desta primeira semifinal da 37 edición da Copa Galicia. Polo de agora 4-3-3-3, gaña Obradoiro, perde Básquet Coruña. And it's been the room of many poor boys. And Lord, I knew that my mother was a tailor. She sewed my new blue jeans. And my father was a gambling man down in New Orleans. And I got warm food on the platform, and the other food on the train. And I'm going back to New Orleans to wear a ball and a chain. And I'm going down, and I'm going down to New Orleans to wear the ball and a chain. Durante séculos, o camiño acompañou os peregrinos, nos seus retos, nas súas ledicias e dificultades. O Xacobeo estivo presente iluminando a súa travesía cara a Compostela. Igual que fai con nós, sentimos Galicia. Cada día é unha etapa do camiño, cada día é un reto por completar, cada día arrópanos para conseguilo. Cada día o Xacobeo está con nós. Cada día o Xacobeo está con nós. When we were young, the higher places made us strong together. Every day, we told each other to be friends forever. Mistakes and troubles didn't bring us down. Whoa, whoa, whoa. Friends and lovers just fooled it around. Whoa, whoa, whoa.
Un cambio é mirar con outros ollos. É deixarse ir. Para poder voltar. É recordar cada segundo. É guardar cada recordo. Un cambio é buscar novos puntos de vista. É compartilos. É olvidarse do tempo. Disfrutar do momento. É respirar a pureza. Un cambio é poder perderse, pero tamén ataparse. É coñecer as cores do outono e do inverno. É seguir os pasos da historia e dunha orixe. Un cambio é buscar a felicidade, celebrar cada instante e sentirse libre. Un cambio é a brisa do mar, capturar a beleza dunha paisaxe e sentir que estamos máis vivos que nunca. Precisas un cambio? Se che digo que camiñar ata a fin do mundo só é o principio, que o mellor é quedar o último, que nunca o derás visto todo, que aquí, cando somos felices, gritamos, que nesta costa, aínda que chegues morto, revives. Que o das redes e o de navegar non nos estresa nada de nada. Que para ver ben, apagamos a luz. Que mesmo baixo terra podes atopar tesouros. Que somos moi orixinais. Pero encántanos repetir. Eu de ti daríalle unha volta. Porque estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar. Senta ben. Galicia. Durante séculos, o camiño acompañou os peregrinos, nos seus retos, nas súas ledicias e dificultades. O Xacobeo estivo presente iluminando a súa travesía cara a Compostela. Igual que fai con nós, sentimos Galicia. Cada día é unha etapa do camiño, cada día é un reto por completar, cada día arrópanos para conseguilo. Cada día o Xacobeo está con nós. Cada día o Xacobeo está con nós.
Se che digo que camiñar ata a fin do mundo só é o principio, que o mellor é quedar o último, que nunca o darás visto todo, que aquí, cando somos felices, gritamos, que nesta costa, aínda que chegues morto, revives. Que o das redes e o de navegar non nos estresa nada de nada. Que para ver ben, apagamos a luz. Que mesmo baixo terra podes atopar tesouros. Que somos moi orixinais. Pero encántanos repetir. Eu de ti daríalle unha volta. Porque estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar. Senta ben. Galicia. Volvemos na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto coa segunda metade desta primeira semifinal da 37 edición da Copa Galicia. Obradoiro 43, Básquet Coruña 33. Estamos novamente con Edgar Paz nos comentarios, e vendo aquí as estatísticas, con 5 tiros libres, por exemplo, errados en Básquet Coruña, 2 de 7, con 10 perdas de Básquet Coruña, 8 de Obradoiro. Un Obradoiro que, por exemplo, anotou o 35,3% dos seus lanzamentos de tiro de 3, destacados en anotación, 11 puntos de Eric Washington, 7 de Álvaro Muñoz, 7 de Trestinkel por parte de Básquet Coruña, 11 puntos de Aleix Font, 6 puntos de Ignus Jakovic, 5 puntos tamén de Goran Huskic. Edgar, que esperas desta segunda metade? Sí, o que falábamos da diferencia dos tiros libres, con esos emparellamentos favorables en moitos momentos a Monbus Obradoiro. Imagino que seguirán tentando regular bastante a minutaxe ambos os dous equipos. De feito, vemos un quinteto totalmente diferente en Monbus Obradoiro para este inicio do terceiro período. E creo que pode seguir neste partido igualado, onde leva Básquet Coruña. Creo que ten ainda moitas cousas que decir. O lanzamento de 3 de Trestinkel, que anota, punto número 46, máxima vantaxe a prol do Obradoiro, 4-6, 3-3, 13 arriba, Obradoiro. Das 7 triplas que leva anotadas Monbus Obradoiro, 3 levan a firma de Tinkel. Comeza o terceiro cuarto como rematou o segundo, con ese acerto dende a longa distancia do equipo de Moncho Fernández, que semella que quere estar tamén máis agresivo na defensa 5 contra 5 sobre o balón. Agora falta clara en ataque de Ignus Jakovic, que se desfixo aí de xeito punible, antirreglamentario sobre Fernando Zulbrick en un Obradoiro que nesta segunda metade, Edgar, comezou con permutas no xogo exterior. Fernando Zulbrick e Rigoberto Mendoza, que non foron titulares. O resto, sí, Álvaro Muñoz, Justo Boy e Trestinkel. Sí, está misturando un chisquiños máis os quintetos, o que falábamos xa previamente, de non poñer toda a segunda unidade deste partido, sempre ten comillada a vez, e de momento pois son dúas posesións, unha defensiva e unha ofensiva con éxito, o que sumar este tiro dende o codo, dende a prolongación do tiro libre de Justo Boy, que é un rango que manexa realmente ben. Unha canastra de 4 metros do pivote ucraíno, na súa segunda tempada en Obradoiro xa estivo dende 2015-2018, despois 3 anos no Barça, un en Gran Canaria, un en Murcia e a volta a Santiago. 5-0 de parcial de Obradoiro, 15 arriba, máxima vantaxe, e aí falta agora en defensa de Obradoiro. Sí, a falta de Álvaro Muñoz. Correcto. Nese un contra un, Barrueta quería atacar inmediatamente, gañar esa liña de fondo, e a Muñoz colleu un chisquín lento no desplazamento, gastou a falta, e agora canastra de moito mérito de Lumbis. Está en cada parcial de Obradoiro, unha maior parte dos parciais a favor de Obradoiro, a prol de Obradoiro, tentando reaccionar, tentando liderar o equipo, o seu compañeiro, o de Básquet Coruña, Ole Lundqvist, o sueco. Balón de Trestinkel, que lanza de 3, triplaza de Trestinkel. Unha máis, dúas consecutivas, estas saindo de indirectos, que falábamos desa versatilidade que pode aportar Trestinkel, porque además é unha situación moi complexa de defender para os 4 rivais. Neste caso Alejandro Galán non está tan habituado a ter que perseguir e pasar bloqueos indirectos, e con espazo e acerto e confianza como estamos usando esta tarde,
está a facer un partidazo e agora un movimento de pés e fintas de Huskic en poste baixo, dous máis finalizando con man esquerda mía. Xirándose aí en esquerda, Goran Huskic anotando con suavidade. Goran Huskic para colocar o marcador 14 abaixo, Básquet Coruña 14 arriba o Obradoiro. Balón de Pustovi, cara Fernando Zurbriggen. Sabe recibir Rigoberto Mendoza, que ven cara adentro despois de fintar a tripla. Esgota bote, balón de Álvaro Muñoz en dereita, 2 segundos no roxe, posesión, lanza Álvaro Muñoz, triplaza de Álvaro Muñoz, 5-4, 3-7. O sea, terceira en apenas 2 minutos e medio da que van disputados. Eso está impulsando a nivel ofensivo a Monbus Obradoiro, que sempre en ACB foi un equipo que en ataque tivo eficiencias importantes. De feito, o ano pasado foi o 9º ataque da competición, con 108,3 puntos por cada 100 posesións, e cando son capaces de abrir o campo, cando o equipo é capaz de ter acerto dentro da liña de 3 puntos, pues, bueno, volve ser moitísimo máis perigoso, e de aí este máis 17. Balón agora que recupera Tinkel Layas e Alex Galán, porque cometeu unha nova perda a Básquet Coruña. Cometera 10 no primeiro tempo. Balón de Álvaro Muñoz tras o pase de Tinkel. Balón agora de Fernando Zurbriggen no perfil dereito, xogando en campo contrario. Fernando Zurbriggen recibe a Álvaro Muñoz, que está con confianza o capitán. Aproveitando o bloqueo de Pustovoy, toma pola dereita, penetra Álvaro Muñoz, canastra de Álvaro Muñoz, 5 puntos consecutivos, abre fenda Obradoiro e vai a se o fai 19 arriba, 5-6, 3-7, gaña Obradoiro, 19 arriba, chegou cunha máxima vantaxe de 11 puntos no primeiro tempo, chegou con 10 ao Ecuador do partido, agora gaña por 19, polo tanto en 3 minutos 14 segundos deste terceiro cuarto, máis 9 a prol de Básquet Coruña. Obradoiro 56, Básquet Coruña 37, tempo morto en pista solicitado por Diego Epifanio. Sí, obrigado a parar neste intre o encontro, porque se está a rachar, a poñer moi costa arriba, xusto cando falábamos de que podría mantelo igualado. Obradoiro non desperdiciou nin unha súa posesión ofensiva no que vai de terceiro cuarto, anotou en todas as seccións ofensivas das que dispuxo. Apareceron Muñoz e Tinkel, que xa viñan con boa man, con bo momento do final do segundo cuarto, e agora esta última situación no 2 contra 2, que a esquina desocupada en lado esquerdo da pista, pouca actividade de Huskic para parar balón, e despois a finta de pase excelente de Álvaro Muñoz para deixarlle o camiño totalmente libre ata finalizar o aro. O Obradoiro que xoga o seu cuarto partido nesta preparación, 3 amigables e hoxe partido oficial. Básquet Coruña o terceiro. Obradoiro perdeu os 3 amigables, Básquet Coruña gañou un e perdeu un, gañou a Vitoria Guimaraes e perdeu contra Oviedo en Foz. No caso de Obradoiro, perdeu contra Unicaja, perdeu contra Breogán e perdeu contra Valencia Básquet. Hoxe gaña por 19 a Básquet Coruña nun partido, derbi, por así decirlo, provincial da provincia da Coruña. Saca Ignus Jakovic, balón de Ole Lundqvist, cara Goran Huskic, toca balón Zurbriggen, que se rí con ese, un xogador con moito carisma, super, nas entrevistas super locuaz. Sí, sobre todo un xogador de moi boas pernas, de moita actividade defensiva sobre balón, un xogador que pode apretar, elevar ese listón. E outra perda agora de Huskic buscando ese pase. Rigoberto Mendoza, que non desaproveita en campo aberto para anotar 2 máis. Segue a ampliar a ventaxa Monbus Obradoiro por riba dos 20 puntos neste intre. 21 arriba Obradoiro, Rigoberto Mendoza no seu debut con Obradoiro, internacional dominicano, ven de xogar o Mundial. Non está xogando hoxe Jordan Howard, internacional con Puerto Rico. Balón de Ole Lundqvist, aproveitando a súa estatura, un xogador exterior, balón de Alex Galán, no seu rango de tiro, lanza unha tripla, así a todo, perdón, é Sean McDonnell, o ex de Alicante. O curioso é que anotou, pero tiña dúbidas, el que iba polo seu propio rebote. Sí, unha situación de bloqueo directo, sale agresivo o show Pustovi, rota Tinkel para controlar a posible continuación, pero Lundqvist está moi listo poñendo o balón na esquina. Canastra agora fantástica de Ole Lundqvist, marcando os pasos de tiro libre adicional pola falta de Artem Pustovoy. Tamén é unha falta, por así decirlo, non intencionada, no senso de que realmente esvara Pustovi, pero lógicamente fai falta sobre Lundqvist. Lundqvist seguramente o mellor xogador de Básquet Coruña neste partido. Falabas, Edgar. É a cuarta de Pustovi, Lundqvist outra vez en campo aberto, tentando sempre ser agresivo, ten moito tamaño para xogar en posición de 2. Falaba na acción anterior que correxía Moncho Fernández a Rigoberto Mendoza os automatismos dos que falamos a nivel defensivo, cando Tinkel subía
deixaba a súa esquina para controlar a rotación do pívot na defensa do bloqueo directo. Era Mendoza que tiña que caer un pouco máis para poder tapar esa liña de pase. O certo que a lectura de Lumbis foi moi boa, como foi boa a súa penetración, ainda que agora erra o adicional. Collo rebote, Marek Blažević, que precisamente ven de entrar á pista. Indica precisamente Blažević onde se debe ubicar Álvaro Muñoz. Balón de Fernando Zurbriggen, defendido por Ignus Jakovic. Sabe recibir Trestinkel. O home seguramente máis destacado en Obradoiro xunto a Álvaro Muñoz. Balón de Rigoberto Mendoza, que vende a anotar os outros primeiros puntos coa camiseta do Obradoiro. Hai falta de Ignus Jakovic do base letón sobre Fernando Zurbriggen. Creo que van pitar a Blažević lonxe do balón na pelexa con Huskic en poste baixo. Dá má sensación que sea falta. Sí, a Huskic segunda. un golpe na parte esquerda da boca da faciana. Vai sacar Ole Lundqvist a altura do banquillo de Obradoiro. Ignus Jakovic subindo o balón ante a defensa de Zurbriggen. Defensa intensa de Zurbriggen. Ahí va o balón de Juni Barrueta. Nuevamente Ignus Jakovic. Sabe recibir Juni Barrueta. Nuevamente cara Ignus Jakovic. Lance de 3. Triplaza de Ignus Jakovic. Tras lo pase de Juni Barrueta. Ahora tempo morto en pista solicitado por Moncho Fernández, que se enfada coa acción defensiva dos seus xogadores. Colócase Básquet Coruña a 13. Chegou a perder por 21. Por lo tanto, parcial de máis 8 a favor de Básquet Coruña. 5 minutos consumidos exactos do terceiro cuarto. Obradoiro 5-8, Coruña 4-5. Sí, asustar situacións defensivas. Agora non lle gustou a mala comunicación entre pequenos, que inmediatamente co pase de volta de Junior Barrueta permite outra tripla liberada. Son dúas prácticamente de xeito consecutivo que non desaproveita a Leima Básquet Coruña, e permite empurrar un pouquiño máis a nivel ofensivo, e de aí que este parcial aberto que agora ten o equipo herculino, bueno, pois obriga a Moncho Fernández a parar o partido, a recompoñer certas ideas. Estaba sendo positivo para o Muso Obradoiro o feito de que sin Thomas Scrub, sin Eric Washington en pista, o ataque estaba sendo fluido, estaban conseguindo bons tiros, pero veremos agora que decide Moncho Fernández tras parar o encontro con este tempo morto. Teño a sensación, Edgar, de que, por exemplo, agora neste caso pido tempo morto Moncho Fernández, porque seguramente nos últimos 2 anos, 2 tempadas máis ou menos Obradoiro, o que máis sofreu para min foi eses parciais de súpeto en contra que recibiu ás veces excesivos. Bueno, é un equipo que a nivel defensivo tamén toma certos riscos, porque gusta de defender o bloqueo directo de xeito bastante agresivo, normalmente con homes grandes en posición de 5. Eso require que os outros 4 pois fan as rotacións ben. É complexo moitas veces, sobre todo porque o bloqueo directo deféndese con 5 realmente, non cos 2 involucrados no momento do balón, e tamén porque no plano físico, pois bueno, hai equipos na Liga CB que están sempre un paso ou 2 por riba. Zurbriggen sacou o balón, cedeu yo Álvaro Muñoz, que xa lle cedeu o balón a Zurbriggen. Defensa agora asfixiante de Ignus Jakovic, se comete unha nova falta. En o caso de Jakovic vai ser a terceira. Sí. Vai entrar Alex Hernández. Sí, no posto de 11 ten a rotación un pouco máis limitada Leima Básquet Coruña, coa baixa do dinamarqués. Sebastián Aris, unha das fichaxes de Básquet Coruña, 7 renovacións. Sebastián Aris e Beka Burjanache, as dúas das fichaxes de Básquet Coruña que hoxe non están. Tampouco está Jordan Howard en Obradoiro. Balón de Marek Blažević, cara Rigoberto Mendoza, que lanza taponazo de Ole Lundqvist. O balón dividido que gañaba Trestinkel, finalmente chegas mans de Rigoberto Mendoza. 12 segundos no de posesión. Thomas Scrub, cara Zurbriggen, que marca a xogada temporizando. Sí, creo que se están queixando do reloxo. Sí. Comentaba aí Moncho Fernández a un dos árbitros, falando agora un dos árbitros coa mesa. 5-8, 4-5, 13 arriba Obradoiro, a 4 minutos 30 segundos para matar o terceiro cuarto, cando vemos en imaxe aquí que Fraga, un dos adestradores axudantes de Río Breogán, falando con Sergi Quintela, sí, tamén Albert Ventura e algún xogador máis de Río Breogán. Corrixen o reloxo de posesión, dan 18 segundos. Devolve a pista Tumandian por Goran Huskic, home por home, homólogo por homólogo. Vai sacar de banda Rigoberto Mendoza. Sae recibir Fernando Zurbriggen. Aproveitando agora o bloqueo de Marek Blažević, tomando a dereita, balón para Blažević, Thomas Scrub, xogando dereita a esquerda Obradoiro. Aí no poste baixo, Trestinkel cede o balón a Zurbriggen.
que busca unha liña de pase cara a Tomás Esclava, 4 segundos no de posesión, aí vai Tomás Esclava, cara a Rigoberto Mendoza, que vai cara dentro, lanza, e hai falta defensiva, non anotou Rigoberto Mendoza, que anotou aí uns intres aos seus dos primeiros puntos como xogador do Obradoiro, e que no primeiro tempo Edgar estivo un pouco máis timorato a hora de buscar o aro, compre salientar que un xogador que ven de non xogar en Europa. No, ten experiencia en Europa, curta, pero sobre todo no baloncesto tanto sudamericano como norteamericano, esta última temporada na G-League, na Liga de Desenvolvemento da NBA. Agora está sendo máis vertical, gañou certa confianza despois desa situación a campo aberto que finalizaba. Non lle deu reparo volvelo a intentar tras o tapón. Mágoa para a defensa de Lima Basket Coruña, que aguantou 23 segundos a moi bo nivel, chegou un chisquiño tarde de Añea esa axuda e permitiu 2 tiros libres máis para Mombus Obradoiro. Anotou os dous Rigoberto Mendoza, 60-45, sacou rápido ahora Juni Barrueta, chegou para cortar esa liña de pase no balance defensivo veloz Marek Blasej, será balón a prol de Coruña, 19 segundos no reloxo de posesión, vai sacar de fondo Alex Hernández, sabe recibir Juni Barrueta, o se menos protagonista en Básquet Coruña, balón de Alex Hernández botando entre as pernas, atopa por dentro a Tumandian no espacio, tiña espacio tempo para finalizar, errou a Tumandian, sí, balón de Trestinkel con dificultade, xa xogando Obradoiro en campo contrario, Zúlbrick marcando xogada coa man esquerda, defendido por Alex Hernández, aproveita o bloqueo de Marek Blasej tomando pola esquerda, balón en dereita para Tomás Esclava, poste medio, cara a Marek Blasej que se xira, sí, cara a súa esquerda e falta a Tumandian. Sí, co xiro por liña de fondo con ese reverso de Blasevich moi rápido, xa tiña superado, deixando por detrás do seu ombreiro a Diañé, que co cóbado pois tivo que corregir posición para gastar a falta. E creo que na faceta ofensiva esa situación, ese bo pase de Alex Hernández, ia que ser máis agresivo para finalizar por riba do aro, ten esa capacidade para facelo esta canteira do Barcelona. A tripla agora de Rigoberto Mendoza, antes o comentábamos, e agora 7 puntos neste terceiro cuarto de Rigoberto Mendoza, 6-3-4-5, taza 8 arriba Obradoiro, coa tripla de Rigoberto Mendoza. Outra máis do equipo de Santiago neste terceiro cuarto, que está a ver o aro con moita facilidade en da longa distancia. Balón de Alex Hernández, 3:20 para chegar ao final del terceiro cuarto, balón de Tumandian que cede cara a Aleix Font, que penetra, se para, balón por dentro a Sean McDonald, pase fantástico de Aleix Font, e Sean McDonald que anota contra Taboleiro, 6-3-4-7. Balón de Fernando Zúlbrick en esquerda, esgota bote, balón de Thomas Scrab en dereita cara a Trestinkel, que bota balón por detrás da espalda, lanza contra Tabo e chega para palmear Marek Blasevich, 6-5-4-7. Sí, xogose un contra un dende a esquina, cambio por detrás das costas, absorbendo contacto, e agora liberado Alex Hernández, que non pode castigar con esa tripla frontal. Rebote de Trestinkel, aí na transición rápida, sendo vertical, Fernando Zúlbrick en falla, balón dividido para Thomas Scrab, que anota nunha canastra marca da casa de Thomas Scrab, sí, balón dividido por detrás de canasta, Thomas Scrab aproveitando, además, esa condición de zurdo, Edgar, que lle fai especialmente difícil defender aos seus contrincantes. Sí, sobre todo, ia comentar que está a ter problemas Lima Basket Coruña para protexer un pouco o seu aro, están penetrando con moita facilidade os homes de Mombus Obradoiro, finalizando esas situacións de alta porcentaxe, unha máis agora de Thomas Scrab, como comentabas a aro pasado, e aparece o máis 20 outra vez, esa diferenza que momentaneamente semellaba querer ameazar Lima Basket Coruña, pero outro parcial positivo dos homes de Moncho Fernández, volver a ter este colchón, esta seguridade, cando Eric Washington volta a pista. Tamén Alex Suárez, base ale pivote de Obradoiro, volveron a pista, tocou o balón Obradoiro, tocou o balón foi do que foi Marek Blasevich, será balón a prol de Básquet Coruña, lanza agora Básquet Coruña, falta ya Alex Fonte, o rebote defensivo é de Thomas Scrab, transitando, conducindo, unha das especialidades do xogador de Canadá. Aí está Thomas Scrab apoiando o bloqueo de Marek Blasevich, tomando pola esquerda, balón de Eric Washington en dereita, topando no poste medio a Marek Blasevich, que lanza, nota Marek Blasevich, fundamentos técnicos do lituano Marek Blasevich. Sí, 22 arriba. Outra vez buscando situación de poste baixo, triangulando, movendo o balón Mombus Obradoiro, nesta ocasión de cara, pues castigando a Tomás Diañé, que está a ter bastantes dificultades nesas situacións de un contra un. As 2 veces que lle xogou Blasevich de costas ao aro, pues sacoulle unha falta e agora esta canastra de 2 puntos. Volve Paul Figueras á pista. Vai xogar con 2 bases agora mesmo Obradoiro. Paul Figueras, Eric Washington.
Outro base, Fernando Zúñiga, está no banquillo. Axudando aí Alex Suárez a subir o balón, xogando Obradoiro en campo contrario, marcando xogada Eric Washington, defendido por Alex Hernández, balón de Alex Suárez, o Menorquín, o ex do Juventud, balón de Marek Blasic en paralelo, recibindo, marcando xogada coa man esquerda, 5 segundos de reloj de posesión, Pol Figueras, problemas para Obradoiro, 2-1 defensivo de Básquet Coruña, recupera Aleix Font, pero balón non se entende, Sean McDonald, Aleix Font, o balón para Marek Blasic, asista Tomás Escaca, canota a bandexa, punto 71, 24 arriba, máxima vantaxa prol de Obradoiro, 7-1, 4-7, 24 arriba, Obradoiro. Sí, situación de perda de concentración, de non estar o mellor perfectamente metido no partido, esa perda, máis 24, agora outra falta de Diañé, nesta ocasión en ataque, poñéndose indirecto para a saída de Aleix Font, saca un chisquiño a cadeira. É a cuarta, se non me equivoco. Non está a ser unha boa rotación de Atumane Diañé. Sí, porque incluso nunha xogada en 2x2 que tiña espacio e tempo para finalizar, non foi quen de finalizar con precisión. En marcha precisamente a Tumán Diagne ao banquillo, así o decide Diego Epifanio, segunda tempada no banquillo de Básquet Coruña, hoxe volvendo ao Pazo dos Deportes de Lugo, onde adestrou 2 anos, 2019-2021, rematando con aquel ascenso en Granada. Balón de Alex Suárez, cara Thomas Scrap, 12 segundos no reloxo de posesión Eric Washington. Vai no bloqueo Marek Blasic, toma Eric Washington pola dereita, párase, balón para Marek Blasic, que lanza de 3, falla, rebote Alex Hernández. Alex Hernández hoxe axudando no rebote. Xa xogando en campo contrario no perfil esquerdo, defendido por Eric Washington, marcando xogada coa man esquerda, 30 segundos para chegar ao remate ao terceiro cuarto, 24 arriba Obradoiro. Aí está Alex Hernández, cara Aleix Font, vai cara dentro, defendido por Pol Figueras. E aí falta en ataque de Aleix Font. Sí, boa axuda de Eric Washington. Sí. E provocou esa falta de Aleix Font, que a recoñece. Aleix Font, o aleiro formado en Sants, un barrio de Barcelona, moi vencellado baloncesto. Tamén formado no Barça, feito a súa primeira convocatoria co primeiro equipo foi precisamente na Coruña, na Copa do Rei 2016. É un Aleix Font que ademais xogou en Básquet Coruña. Perdón, está xogando en Básquet Coruña, segunda tempada, xogou en Obradoiro cedido polo Barça na 19-20. Aí vai Eric Washington cara a Alex Suárez, que lance de 3, falla. Toca Pol Figueras, o balón é para Básquet Coruña, saca rápido Alex Hernández, 8 segundos, 7 segundos, ten que asumir riscos Alex Hernández, vai se o bote excesivamente loco, pero na penetración vai, falla, tentaba Igor Anjuski palmear, rebote de Marek Blasic, chegamos ao remate do terceiro cuarto, Obradoiro 7-1, Básquet Coruña 4-7, 24 arriba Obradoiro, máxima vantaxe no partido, queda o derradeiro cuarto. And it's been the room of many poor boys and Lord, I knew that my mother was a tailor. She sewed my new blue jeans, and my father was a gambling man down in New Orleans.
retornamos coa retransmisión desta primeira semifinal da 37 edición da Copa Galicia no Pazo Provincial dos Deportes de Lugo, coa narración de Millán Gómez, cos comentarios de Edgar Paz. 7-1-4, 7-24 arriba Obradoiro. Sí, aumenta a porcentaxe na liña de 3 Obradoiro, cas 4 triplas que conseguiu no terceiro período, de 23, 43,5% no que vai de partido. E despois tamén gañando moitos máis puntos en pintura. Anotaron 10 neste terceiro cuarto, cando levaban 8 descanso. De aí que este máis 24 aparezca no electrónico do Pazo Universitario de Lugo. O balón de básquet Coruña para Alex Hernández, que lanza de 3, excesivamente longo, rebote de Alex Suárez. Balón de Eric Washington, marcando xogada coa man dereita. Aí está Eric Washington. Balón para Thomas Scrab, que ia cara adentro. Tivo problemas para a recepción, pero mantén a posesión do balón. 10 segundos no relóxio de posesión, aí vai. Defendido por Goran Huskic, xírase cara dereita, lanza Thomas Scrab, falla, pero hai falta en defensa de Goran Huskic. E a primeira de Goran Huskic. Sí, 2 tiros libres máis para Mombus Obradoiro, que falábamos, sendo capaces de ser máis agresivos, de finalizar máis situacións en penetración. Xa está preto dos 20 tiros libres tentados no que vai de partido o equipo compostelano. Máis aló dos temas arbitrais, nos que a min sempre me producen aburrimento en xeral. Lóxicamente é un equipo xera moitos tiros libres porque é moi vertical o aro, sí, habitualmente. Por agresividade, nesta segunda parte, na primeira metade, polas situacións dos emparellamentos en pintura tras cambios defensivos que aproveitaron moi ben con Rubén Guerrero. Evidentemente para entrar en bonus, para sacar faltas de tiro, se un equipo é agresivo, vai ter máis oportunidades. No caso do Obradoiro, pues, ten un xogador moi vertical como Eric Washington, o mesmo Thomas Scrab, que vai lanzar este tiro libre. Falla o primeiro Thomas Scrab. Tamén Fernando Zúlbriga, un xogador vertical. Paul Figueras sigue outro perfil, diferente. Rigoberto Mendoza xa vimos nesas primeiros 2 puntos que anotou en transición unha penetración e fallou Thomas Scrab o segundo tiro libre. Os dos, ademais Blasevich entrou antes de tempo no rebote, sacará de lateral Leima Básquet Coruña. Vai sacar Pablo Hernández Montenegro, xogador compostelán, xogando en Básquet Coruña. Balón de Alex Hernández, subindo o balón, defendido por Eric Washington, xa xogando en campo contrario, xa a recibir Alex Font, balón no poste medio, cara Goran Huskic, topa por dentro con dificultad Sean McDonald, que anota, sí. Anota Sean McDonald, xogada entre pivotes, a la pivote cara a la pivote, anotou Sean McDonald, un xogador que lóxicamente terá que adaptarse ao sistema de Diego Epifanio, pero cando menos coñece a Liga, e xa sabemos, Edgar, que o 80 ou 90% das plantillas para ascender normalmente a Liga CB teñen que ter experiencia importante en Liga LEB. E además é un xogador con un rendimento en ascenso temporada a temporada, dende Oviedo, Alacante, correcto. Agora leva Básquet Coruña, e a primeira situación que lle sale o equipo herculino de meter balón en poste baixo a Huskic, a situación de bloqueo, despois de poñer un directo, McDonald corta o aro e atopan esa situación, 2 puntos adicional, e creo que van ser momentos e sistemas estruturas que veremos moito no equipo de Diego Epifanio, coa presencia de Huskic. Thomas Scrab cedendo a dereita, Eric Washington, que finta de 3, pero vai cara dentro, defendido por Alex Hernández, finaliza coa dereita, colocando moi ben o corpo, parece que ia a finalizar coa esquerda, finalmente coa dereita contra Taboleiro, canastra fantástica de Eric Washington, sí, base baixiño, pero moi vertical, 1,80. Moi difícil polo xesto, co que ten que encarar o aro, 2 puntos máis en pintura de Mombus Obradoiro. Pablo Hernández na tripla, falla, rebote de Alex Suárez, o menorquín, o ex do Real Madrid, entre outros. Paul Figueras en horizontal, cara a Alex Suárez, cede o balón a Eric Washington, ven a facer o bloqueo Marek Blasevich, tomado pola esquerda Eric Washington, balón de Paul Figueras, balón de Thomas Scrab, moi ben xogado Obradoiro, Thomas Scrab cara a Marek Blasevich. Moi ben xogado, falábamos antes que cando xogan o bloqueo directo con 2 a espalda, canastra de Marek Blasevich. Buscan liberar a esquina, despois de que Figueras poda ocupar esa esquina, non ten o tiro, balón interior, corta Blasevich desde poste alto e atopa ese pase Thomas Scrab, excelente a circulación de balón a partir do bloqueo directo, e merecedora esta situación en media pista de acabar producindo este 2+1. Aí vai Marek Blasevich co tiro libre adicional e anota Marek Blasevich, 7-6, 5-0, 26 arriba Obradoiro, máxima vantaxe. 8 minutos 10 segundos para rematar o derradeiro cuarto. Ingus Jakovic, que volveu a pista ao letón. Pablo Hernández Montenegro, balón para Goran Huskic, que vai cara dentro ante a presión de Marek Blasevich, que boa axuda,
boas mans de Alex Suárez que recupera o balón. Eric Washington xa xogando en campo contrario, aí no poste baixo Marek Blažič, e fai falta aí Sí, de Huskic moi de Goran clara. Huskic, sí. Por meter a man ese contacto a destempo. E a segunda. Buscaba repetir sistema Leima Basket Coruña, pero nesta ocasión non tuvo éxito. Cando os xogadores interiores teñen que gastar tanto bote en poste baixo, que además suele ser un bote bastante alto, nesta ocasión o de Huskic así o era, facilita moito que calquera axuda lateral, calquera finta un chisquiño máis longa poda chegar ao balón, como esta de Alex Suárez. Aí está, 2 minutos e 11 segundos consumidos deste cuarto. 7-6-5-0 gaña Monbus Obradoiro. Sabe recibir Eric Washington. 14 segundos de posesión. Toma o bloqueo de Marek Blažič pola esquerda. Ten problemas co balón Eric Washington, pero mantén a posesión. Alex Suárez novamente, Eric Washington botando entre as pernas. E hai 3 segundos, sí, na zona de Marek Blažič que protesta a xogada. Leva todo o partido, que é algo que creo que vai ter rédito ao longo da temporada, buscando ser máis físico no momento previo á recepción de balón, tentando selar cos dous pés en pintura o seu par para poder recibir e prácticamente só ter que xirarse. Nesta ocasión os colexiados interpretaron que empurrar, agarrar a Huskic, que está tendo un duelo bonito, a verdade. Ingus Jakovic subindo o balón, atacaba aí Eric Washington. Ingus Jakovic xogando en campo contra el balón para Goran Huskic, que sabe recibir boa defensa do Obradoiro. En horizontal recibe a Aleix Font, que recibe xira, falla, lanzamento excesivamente curto. E non se entenderon aí ben Paul Figueras e Eric Washington, que recupera o balón. Obradoiro, balón de Goran Huskic, que xira cara a esquerda. Bo reverso de Goran Huskic para anotar contra Taboleiro. Sí. Punto 52 de Basket Coruña, 7-6-5-2. Aproveitando, como decías, a indecisión, ese rebote longo que sae, queda a medio camiño entre Eric Washington e Paul Figueras, que ningún dos dous é capaz de controlar. E despois, casi con medio equipo correndo transición ofensiva, pode Huskic xogar ese un contra un, pois isto técnico co reverso, finalización man esquerda. E volve a pista Rubén Guerrero, fala Marek Blažič co banquillo con Moncho Fernández, retira o banquillo, chocando esa man Moncho Fernández e Marek Blažič. Xogando Obradoiro, marcando xogada, coa man dereita, tocando o seu peito, Eric Washington, sabe recibir a Alex Suárez, defendido por Sean McDonnell. Rubén Guerrero na pintura con moita facilidade, finaliza con esquerda, sí, agradece o pase. Non están podendo en ningún momento nesta segunda metade evitar tantas finalizacións preto do aro, son canastras de altísima porcentaxe, xogadores de un nivel un chisquiño superior de calidade, e a partir de aí a ventaxa non para de medrar, Millán. Tripla agora de Ingus Jakovic que falla e hai falta, e ao rebote, atacando o rebote Aleix Font. E a falta de Paul Figueras, que é a segunda, e volve Álvaro Muñoz a pista, o capitán, o aleiro, incluso a la pivote tamén de Obradoiro. Un dos xogadores máis destacados neste partido, Álvaro Muñoz. Sí, tamén aparece Sergio Gueto outra vez, sí. Eric Washington, bueno, que creo que Moncho Fernández vai dosificalo nesta pretemporada, un partido con máis 26, unha rotación moito máis curta na segunda parte, e agora bo pase de Sean McDonnell, sí. E anotou aí Aleix Font. E agora hai falta de Ingus Jakovic, que é a cuarta. Sí, está tentando cometendo faltas incluso diría que excesivas. Bueno, creo que de feito aplaudí esta falta de Epifanio, dá a sensación de que non querer baixar os brazos, esa diferenza, buscar apretar o balón, que o equipo siga traballando atrás e manteña un voto no físico. Bueno, ahora outra vez tentando negar a recepción, levando a Paul Figueras o máis longe posible para que transcurra tempo ata o inicio do sistema. Bueno, creo que queren seguir traballando, é un bo signo por parte do Leima Basket Coruña. Movéndose aí Sergio Gueto buscando unha recepción, mantén o balón Paul Figueras, 8 segundos de posesión, Álvaro Muñoz cara adentro, ataca ben Aleix Font, que recupera o balón. Estivo moi hábil porque cambiaban no bloqueo directo, buscaron xogar outra vez esa superioridade, ese mismatch interior coa triangulación, para que co ángulo de pase fora moito mellor, e a lectura inmediata de Aleix Font foi anticipar, quizá o pase mellor se fora picado, pois tería un pouquiño máis de posibilidades ou con un pouco máis de tensión. E hai tiros libres agora para Aleix Font, o xogador de Basket Coruña, 13 puntos no seu haber, unha das renovacións máis importantes de Basket Coruña. De feito, a segunda anunciada tras la de Alex Hernández e a previa do técnico Diego Epifanio. Anota este primeiro tiro libre Aleix Font, o ex de Obradoiro, 19-20. A tempada do COVID, debutara nun partido no SAR contra Baskonia.
3 botes, flexiona e lanza Aleix Font e anota tamén Aleix Font 15 puntos no seu haber. 7-8, gaña Obradoiro, Básquet Coruña 5-6. Sí, máximo anotador do partido, Aleix Sí. Font xa. O aleiro barcelonés. Aí está Alex Suárez, defendido por Sean McDonnell. Sabe recibir Álvaro Muñoz. Balón para Paul Figueras. Vai o bloqueo Rubén Guerrero, toma Paul Figueras pola dereita. Xira ben o balón cara a Álvaro Muñoz que finta tripla, vai cara dentro, invirto o balón cara a Alex Suárez, movendo o balón moi ben Obradoiro. Paul Figueras, un segundo, rocha, posesión, lanza de 3. Alex Suárez falla, rebota Sean McDonnell. Ben xogado, sobre todo Sí, a partir sí. de atacar o lado contrario do bloqueo directo frontal Paul Figueras. Xerou esa vantaxe que foron quen de ir trasladando coa circulación de balón hasta esa tripla frontal. Mago para Obradoiro, agora canastrón. Fantástico de De Aleix Aleix Font, Font. que recibiu rápido, finta sobre Sergio Huguet e finalizou coa man esquerda ante a oposición de Rubén Guerrero. Canastra fantástica de Aleix Font, 17 puntos no seu haber, 7-8, 5-8, 20 arriba Obradoiro. Coa extensión, además, man esquerda para evitar o tapón de Rubén Guerrero. Un Aleix Font que a temporada pasada creo que podemos falar que foi de máis a menos, unha primeira volta con moito tino, dende a liña de 3 puntos, semellaba que podía estar chamando outra vez a porta da Liga CB, pero é certo que a segunda parte da temporada en Lebouro, bueno, o seu rendemento baixou considerablemente. E falla agora o tiro libre adicional. E agora vai ter, pues eso, a oportunidade, por que non, un ascenso no propio Leima Básquet Coruña. Aí está Rigoberto Mendoza, xogando o balón, tamén volveu a pista Alex Suárez. Sergio Huguet ataca ben aí Aleix Font, que está inconmensurable. A me seguro coa rabia dese tiro libre adicional fallado. Balón de Básquet Coruña, Goran Huskic, protexendo o balón para ceder a Ingus Jakovic, que marca a xogada. 14 segundos no roxo de posesión e 5 minutos 5 segundos para matar o cuarto previsiblemente o partido. Aí está Ingus Jakovic, cara Aleix Font, que lanza de 3, triplaza de Aleix Font. Con que confianza está Aleix Font. Sí, os seus mellores minutos no partido, unha situación de 20 spin puntos, de spin pick and roll, que ao final non ten que poñer o bloqueo sobre a continuación, directamente decide abrirse os 45 grados, a defensa do Obradoiro non está ben, queda totalmente liberado, pesquedos, tripla, segue aumentando a súa conta anotadora, e Moncho Fernández para o partido, máis que pola diferenza en sí, que sigue estando nun máis 17 ao seu favor, para corregir este tipo de situacións defensivas, correcto. 20 puntos de Aleix Font, a tempada pasada promediou 10,6 puntos, agora anotou unha tripla, 36,4% nas triplas a tempada pasada. Chamou a atención que o entrevistei eu no Nadal en Radio Marca Coruña, non falaba con excesiva euforia, por así decirlo, con excesiva satisfacción das súas tempadas previas en Lebouro, cando, por exemplo, no Barça Bexa foi importante. Lembrome que, por exemplo, estivera nun quinteto ideal da Lebouro. Sí, imagino que él considera que Que ao é final importante, está, que teña ambición, por supuesto. claro, está nese punto intermedio de poder chegar a Liga CB. O ano pasado creo que esa era a intención, nun equipo que ia estar arriba, donde ia ter protagonismo, pero eso, faltalle, pues, o mellor ter 10 meses a un nivel alto de xeito continuado, algo que non puido conseguir. En Obradoiro o mellor a oportunidade chegoulle un chisquiño cedo, creo que tamén tivo un paso por Zaragoza, onde non foi quen de sacar moitos minutos. Bueno, despois ademais de vir de facer en categorías inferiores, pois partidos de moitísimo mérito. Se non lembro mal, porque agora estou falando de memoria, creo que foi o máximo anotador dun europeo sub-20. Sí. Entón, bueno, ese traslado moitas veces de estar a un nivel moi alto nas categorías inferiores, adaptarse despois. O profesionalismo en ACB pois custa. Sobre todo a nivel, incluso non só a nivel técnico, táctico, físico, sino a nivel mental. E incluso saber e aceptar que hai que dar un paso atrás para tentar de coller impulso. Eso hai moitos xogadores que lles ocorreu. Aquí en Lugo temos o caso de Sulemanovic, que non tivo claro esa cesión a Brogan en Lebouro, e agora pues está totalmente consolidado en Liga CB. Eu creo que Aleix Font, bueno, ten tempo por diante, un xogador todavía moi novo. Moitos xogadores hoxe na cancha que estiveron no Barça B. E agora outra penetración de Rigoberto a Mendoza. dereitas, Rigoberto Mendoza outra vez anotando, gañando confianza, o que 9 puntos xa. O que Goran Huskic pode dar a nivel ofensivo, de lectura, de capacidade de entender o xogo, de capacidade de pase atrás no momento de protexer aro, de axudar, de ir por riba, complícase. E agora outra tripla saindo de indirectos de Aleix Font, 23 puntos. sí, que está facendo un último cuarto a un nivel extraordinario. O xogador tamén de Básquet Girona e de Zaragoza. Aí Fernando Zúrbiga, que volve a pista, Rigoberto Mendoza, que recibe, párase e falla.
Toca balón Rubén Guerrero, pero chega o balón dividido Goran Huskic. Ingus Jakovic xogando en campo contrario, pintando e penetrando, pero temporizando agora. Recibe Goran Huskic máis alá de liña de 3, bloqueo para Que pase. Ingus Jakovic, e pase fantástico de Goran Huskic, Sí, e anotou no corte cara adentro. E agora sí que tamén Ole Lumbis. a diferenza, bueno, xa é un máis 14, Sí. 4 minutos por xogar. Moncho Fernández eu creo que quere non está nada contento con que Alex Fon este atopando tiros tan liberados. Agora Huskic desde poste alto amosando o que comentábamos da capacidade de pase de lectura, porque é un xogador que pode pasar poste baixo, pode pasar poste alto, situacións de continuacións curtas no bloqueo directo. Tamén é un xogador con unha visión periférica do que sucede a nivel de cortes, desde onde manda axuda a defensa para poder atopar un tiro aberto ou unha canastra baixo aro como esta de McDonald. Chegou a gañar Obradoiro 7-6-5-2 máis 24, agora é máis 14, 8-0-6-6. Eu que, bueno, levo varias tempadas cubrindo habitualmente en Radio Marcos partidos de Obradoiro, esa sensación que teño, Edgar, que nas dúas últimas tempadas os parciais adversos de Obradoiro preocupanlle moito ao corpo técnico. Bueno, pois tamén Que tamén é lóxico, pero que dicir, a veces pode ser que sexan excesivos, moi especialmente fora da casa tamén. Pois eu creo que algo de relaxación pode bueno, pode neste estar, caso sí, pode neste estar caso ocorrindo ca diferencia por riba dos 20 nun último período, dando descanso a Eric Washington, que probablemente noutra situación de partido, se fora máis adiante na liga, pues volvería a pista. Creo que simplemente quere repartir tamén minutos e que os propios xogadores asuman a responsabilidade da corrección que lle toca a cada un para xerar esos automatismos, para conocerse mellor. E por eso creo que, bueno, que a preocupación é relativa agora mesmo. Vai sacar Obradoiro, vai reanudarse o partido 8-0-6-6, 14 arriba Obradoiro, 14 abaixo Básquet Coruña. Sabe Paul Figueras, balón de Rigoberto Mendoza, cara Paul Figueras, subindo o balón, defendido por Ole Lundqvist, subindo o balón, protegendo coas costas. Aí o intercambio con Rigoberto Mendoza, e perdeu o balón Paul Figueras, pero será balón a prol de Obradoiro, porque parece que tocou Alex Fonte, además non protesta, polo tanto tiña toda a liña de penetración a dereitas para él, porque esa pero creo que se despistou un pouco por esa situación de intercambio aí con Rigoberto Mendoza. A situación de fintar un man a man ou un bloqueo entre pequenos, se a comunicación non é boa, pode dar lugar a esta situación. E agora o que falamos da comunicación, a canastra de 3 Tinkel, saque de fondo, bloqueo, lado contrario sacador, moi sinxela para Tinkel. Gusta os equipos sobre todo anotar tras tempo morto pedido, como foi o caso de Moncho, e agora anotou 3 Tinkel, balón de Ole Lundqvist, aproveitando a súa altura, penetrando en media distancia, falla, balón dividido, Fernando Zurbriggen subindo o balón polo perfil esquerdo, retrasando cara Paul Figueras, balón de 3 Tinkel, cara Rigoberto Mendoza, daza 6 segundos roxe de posesión, Paul Figueras, o base de Selva del Campo, ex de Club Ourense Baloncesto, cara Rigoberto Mendoza, que controlou orientado, xogou cara adentro, buscou o pase extra, cara Fernando Zurbriggen, falla a tripla, e aí rebote de Ole Lundqvist, e láiase a Alex Fon, que está no parque. Sí, outra vez dende bloqueo directo, tentando liberar a esquina no lado de que están dous xogadores, a finta de Rigoberto Mendoza para atacar liña de fondo, e atoparon un tiro liberado na esquina oposta, movéndose moi ben sin balón Zurbriggen, porque cando se penetra por liña de fondo a primeira liña de pase que se abre a esquina oposta, mágoa para eles que non anotaran, porque bueno, era un traballo moi bo outra vez en 5 contra 5. E bueno, Alex Fon marcha ao banco, se veña un golpe na cadeira, pero non demasiado importante o que poda revestir gravedad aparentemente. 8-2-6-6, 17 arriba Obradoiro, pero Básquet Coruña competindo en todo momento, non deixándose levar. Balón de Ingus Jakovic, recibe Ole Lundqvist, pero perde. Balón para Fernando Zurbriggen, a penetración e anota con esquerda. Outra penetración, Fernando Zurbriggen, outra canasta de alta porcentaxe. A falta de Lundqvist clara, e a segunda. Detrás do tempo morto, bueno, É a primeira. Para o tempo morto que falamos, recuperar un pouco de actividade, con unha anotación, con un bo ataque ainda que erra esa tripla, agora con unha perda forzada por actividade sobre balón que lle dá a opción de 2+1, está o máis 18 para o partido de Diego Epifanio. Sí, para o partido de Diego Epifanio, dos tempos mortos bastante consecutivos entre ambos adestradores. Sí, eu creo que o feito de ter esa perda prácticamente o momento de pasar media pista non lle agrada, e despois o que comentamos, está sendo unha segunda parte onde Obradoiro de diferentes maneiras, a través de penetracións, fundamentalmente, pues está chegando de xeito moi claro a deixar bandexas, e bueno, creo que é algo que a defensa de Liga Básquet Coruña
pois debería correxir ou minimizar. O tempo morto en pista 8-4-6-6. Nesta primeira semifinal da Copa Galicia estades vendo partido na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto nesta 37 edición da Copa Galicia organizada pola Federación Galega de Baloncesto e a Asociación Xuvenil Sagrado Corazón. A segunda semifinal entre Río Breogán e Club Ourense Baloncesto a partir das 8:30 por esta mesma canle. E a final o domingo 5:15, única e exclusivamente pola televisión de Galicia, polo segundo canle. Ti, Edgar, estarás aquí na TVG2 e unha radio galega. Eso é. Non libramos de facer os 3 partidos. Bendito, Sí, por bendito suposto. placer. Por suposto. A piques de reanudarse xa está o quinteto en pista de Obradoiro, formado por Fernando Zurbriggen, por Pol Figueras, por Rigoberto Mendoza, por Rubén Guerrero, por Trestinkel. Corrixindo, axustando Pol Figueras con Moncho Fernández, ou máis ben ao revés, Moncho Fernández con Pol Figueras. Vai lanzar este tiro libre Fernando Zurbriggen. Está xogando moito con esta estructura de 2 bases en pista, probablemente tamén por a ausencia Sí, desa de Jordan rotación Howard. de Jordan Howard no posto, que está no banco, pero non está vestido para xogar. Chegou onte a Santiago de Compostela, fallou Fernando Zurbriggen este tiro libre adicional. 8-4-6-6, subindo o balón Goran Huskic, a recibir Ingus Jakovic con dificultade pola boa defensa de Rubén Guerrero de Pol Figueras. Aí está Ingus Jakovic, aproveitando o bloqueo de Goran Huskic, tomando pola esquerda, Huskic recibe, parándose no poste medio, defendido por Rubén Guerrero, esgotando o bote, xirándose, balón para Sean McDonnell, que lanza de 3, triplaza de Sean McDonnell. Sí, porque chegar a puntear ben Trestinkel, 8-4-6-9. era unha boa defensa, moito mérito esa tripla dentro da esquina. Aí está Pol Figueras, balón de Trestinkel, que puido lanzar era excesivamente lonxano e decidiu temporizar del segundo reloxo de posesión, balón de Rigoberto Mendoza, aproveitando o bloqueo de Rubén Guerrero por esquerda. Aí está invertindo o balón cara Pol Figueras, que lanza de 3, falla, rebote de Olen Lumbis, conducido polo centro da pista, desfacéndose de Rubén Guerrero, protexendo co corpo, balón de Goran Huskic, máis aló da liña de 3. Entramos nos 2 últimos minutos do último cuarto. Sí, falta clara do Rubén Guerrero. Sí. Tenta ser agresivo para dificultar a situación de man a man que busca xogar Básquet Coruña, pero ao final estando en bonus é unha falta que a 7,5 metros, bueno, penaliza un pouco máis, porque o partido está bastante decantado agora mesmo a prol de Monbus Obradoiro, pero correxir un pouquiño ou controlar un pouquiño máis esa agresividade, sobre todo co feito de estar en bonus, que non deixa de ser situación de anotación sinxela para o rival. Anota o primeiro tiro libre Goran Huskic, punto 70 Básquet Coruña, que se coloca a 14, lanza o segundo e anota, punto 71 a 13, Básquet Coruña 1 minuto 59, 8-4-7-1. Subindo o balón Pol Figueras, defendido por Ingus Jakovic, xogando xa en campo contrario, recibe Trestinkel, novamente cara a Pol Figueras, balón de Rigoberto Mendoza, que sabe recibir ante a posición de Juni Barrueta, invite o balón cara a Pol Figueras, no perfil esquerdo, atopa no poste baixo a Rubén Guerrero, que esgota a pase, Sí. mal pase, porque non mirar antes onde estaba o seu compañeiro, perdeu o balón o Obradoiro, perdeu Rubén Guerrero, balón para Básquet Coruña, 1:41 para rematar o cuarto, 8-4-7-1, subindo o balón Ingus Jakovic, defendido por Pol Figueras, sabe recibir Sean McDonnell, novamente Jakovic, sabe recibir Olen Lumbis, que vai cara adentro, Oh, que boa finta. que finta ante Rubén Guerrero, pide paso Rubén Guerrero, a 11 se coloca Sí. Básquet Coruña, A dúbida Olen Lumbis. está se fixo tras pés, que o ter dos apoios consecutivos co mismo pé, pero a finta é maravillosa. E bueno, o traballo de Lema Básquet Coruña non deixarse levar, pois está apretando un chisquiño máis o partido. Tra de Rubén Guerrero, tras la asistencia no 2x2 de Fernando Zurbriggen, 41 segundos, 9 décimas, 13 arriba Obradoiro, 8-6, Básquet Coruña 7-3. Si, gasta o último tempo morto que ten disponible Diego Epifanio para o que falamos previamente, para seguir preparando cousas, o mellor algunha situación especial para final de partido, onde durante a temporada se poda dar en situacións igualadas. 2 puntos máis de Obradoiro en pintura. Creo que para o equipo santiagués, a nivel de continuidade ou de número de minutos con un mellor xogo, un xogo máis fluido, a segunda parte ten máis valor, tamén o que falábamos, misturando máis os quintetos, para que non lles ocurrera o que pasou no inicio de segundo cuarto,
que foi creo o único momento onde pues, Leima Basket Coruña sí que se mostrou superior no partido. Neste tempo morto en pista, 8-6, 7-3. E por certo, non marchen despois deste partido, primeiro, basicamente porque vai haber despois unha segunda semifinal, a partir das 8:30, uns minutillos antes estaremos con ese Breogán Club Ourense Baloncesto, e tamén porque haberá entrevistas post partido a Moncho Fernández, o primeiro adestrador do Obradoiro, e a Diego Epifanio, o primeiro adestrador de Básquet Coruña. Abaixo en pista, dende ali despediremos uns minutiños ata o comezo, os intres previos ao comezo do segundo partido da segunda semifinal, 37 edición da Copa Galicia, primeira competición oficial. O Obradoiro xogará 3 competicións este ano. Esta Copa Galicia, a Liga CB por suposto, cando menos a previa Basketball Champions League, martes 26, 8:30. Ingus Jakovic vai sacar de banda. O Amopeira limpando, e aí Fernando Zúrbico co carisma habitual agradecendo o traballo a Mopeira. Goran Husky, Ingus Jakovic, perde o balón Básquet Coruña, non, tocou o Obradoiro, segundo así o considera un dos árbitros, neste caso unha árbitra. 12 segundos de reloj de posesión, 39 segundos 7 décimas para rematar o cuarto. Balón de Sean McDonnell para Junior Barrueta, que lanza de 3, longo rebote de Rubén Guerrero. Vai gañar o Obradoiro, vai xogar a final. Balón de Fernando Zúrbigen, cara a Trestinkel, novamente Zúrbigen, aí vai penetrar Trestinkel, canastra fantástica contra Taboleiro do xogador de Montana, do ex de Le Mans, 8-8, 7-3, 15 arriba Obradoiro. Posesión de Básquet Coruña, subindo Ingus Jakovic, cara a Goran Huskic, xogando moi lonxe da zona, vai recibir Junior Barrueta, que lanza de 3, dende esquerda, falla. Rebote de Trestinkel, balón de Zúrbigen, vai rematar o partido, 8-8, 7-3, gañou o Obradoiro, perdeu Básquet Coruña o domingo ás 5:15 da tarde na TVG 2. Obradoiro xogará a final da Copa Galicia. Baixamos a pé de pista para as entrevistas post partido. Sí, un Mombus Obradoiro que certifica o pase a unha nova final, buscará o seu 10º título, como falábamos son 9 agora mesmo as Copas Galicia que ten nas súas videiras, 8 de xeito consecutivo entre o 2010 e 2017, dominio claro cando era o único equipo na Liga CB naqueles intres. Un partido que, como falábamos, bueno, creo que dominou claramente o conxunto santiagués durante 35-34 minutos do mesmo. Só ese parcial de inicio 0-10, se non lembro mal, de Leima Basket Coruña no segundo período semellaba inquietar un pouco os homes de Moncho Fernández, que seguen sumando minutos de preparación. Veremos se xa Jordan Howard pode estar disponible e ten os primeiros minutos ca comisola do Mombus Obradoiro na final do domingo, e a partir de aí, bueno, iniciar unha competición moi exixente como a Liga CB, e despois un viaxe longo a Turquía para, por que non, buscar esa clasificación gañando a fase previa da Basketball Champions League, que sería unha nova excelente para o baloncesto galego, xuntar no mesmo ano a 2 equipos en competición europea. Primeira na historia, creo que do Obradoiro, a segunda sería na historia do Río Breogán. A partir do 26 de setembro coñeceremos eso é posible. Creo que xa temos a Diego Epifanio e a Moncho Fernández para dar a entrevista con meu compañeiro Millán do Vos Paso. Partido y creo que marca mucho el inicio del tercer cuarto, ¿no? Ellos suben una marcha más y nosotros muchos errores, pero bueno, muchas cosas a mejorar evidentemente, pero bueno, algunas cosas que queríamos trabajar y hemos podido sacar adelante. Dentro do que poidas, que cuestións positivas te quedas e que cuestións negativas? Bueno, que creo que nos hemos metido 2 veces en partido, ¿no? Hemos estado una vez 25-26, luego ahora al final del partido, en vez de bajar los brazos, pues
hemos competido contra un equipo de ACB, ¿no? Entonces, bueno, creo que eso habla muy bien del trabajo de los chicos. Cosas, pues demasiadas pérdidas y sobre todo que hemos encadenado varios errores seguidos en momentos importantes de partido. Muchas gracias, Diego. Nada, a vosotros. Seguimos neste caso con Moncho Fernández, primeiro estado de Obradoiro. Parabéns, Moncho. Grazas. Cal é a tua análise do partido? Bueno, pois estes partidos de pretemporada son o que son, non? Penso que entramos ben no partido con moito respeto polo, como non podía ser de outra forma, polo Básquet Coruña. Fixemos un bo traballo, puxemos unha boa vantaxe. Penso que baixamos un pouco no aspecto defensivo no segundo cuarto. Volvimos a pegar un arreón no terceiro cuarto. E bueno, pois a partir de aí foi un pouco tamén guardar forzas para o domingo. Que momento do proceso está o equipo para o debut en Liga CB, para esa fase previa a Basketball Champions League e, por suposto, para a final das 5:15 domingo? Bueno, eso espero. Penso que, bueno, ainda nos quedan xogadores por chegar, como ben sabedes, os que están aquí pero ainda non adestraron con nós e espero que, bueno, pois poidamos chegar, bueno, no mellor estado posible ese primeiro partido do domingo, primeiro, que é unha competición oficial e logo da Liga. Collendo confianza o Xirgoberto Mendoza no seu debut, que valoración faz, sobre todo a súa segunda metade, que estivo máis anotador? É moi complexo facer unha valoración dun rapaz que leva 3 adestramentos, non, co equipo. Moi ben nese aspecto, porque non se trabucou en nada, entendeu as cousas, dou o mellor que tiña, pero bueno, hai que darlle moito máis tempo porque, como che dicía, leva, bueno, 2 días con nós. Moncho Fernández, primeiro estado de Obradoiro, parabéns e moitas grazas. Grazas a vos. Rematamos este partido, agora nuns minutiños, coa segunda semifinal da Copa Galicia. Río Breogán Club Ourense Baloncesto gañou Obradoiro, que xogará a final da Copa Galicia o domingo ás 5:15 da tarde.